Benfica coa bola presenta o 11 galego da xornada. 137. Benvidos e benvidas unha semana máis, un luns máis, porque regresamos ao horario dos luns, o 11 galego da xornada, 11 galego número 137. Que tal, como estades? Grazas por acompañarnos un día máis, un luns máis, en directo ou en diferido. Para a xente do diferido, deixade un like aí na plataforma esa vermella, deixade un like, hypeado o vídeo, que chegue isto a máis xente, que podamos recibir máis goles, falar con máis protagonistas da nosa xornada. E o primeiro protagonista tamén da xornada sempre, cada fin de semana, pois está sempre aí ao pé do cañón, non sei se cunha pá na man ou non teñen que quitar neve normalmente, pero bueno, nunca se sabe. Está, por suposto, Antón Vieites. Hola Antón, que tal, como estás? Que tal? Vexoche ben, estás motivado, boa introducción, estás con ganas, Estou con ganas. Vaya sí. programa temos hoxe. Sabes por que estou con ganas? No. Porque mañá volvo ao Exalta Centro Deportivo. Porque a xente, bueno, é visible, collín unha serie de kilos que quero quitar, entón o mellor sitio do mundo é o Exalta Centro Deportivo. Así que sí, estou coa motivación esa dos primeiros días. Igual me dura unha semana e despois non volvo ao gimnasio, que tamén pode pasar. Hai xente que lle pasa, que fai os propósitos do novo ano de ir ao gimnasio e dura unha semana. Pero sí, temos un programa de máis, claro, e que o primeiro prota, eu creo que é un dianteiro co que é moi fácil identificarse como afeccionado. Goceino no meu equipo durante moitos anos, así que é moi fácil e teño moitas ganas de falar con el, Antón. Normal. Seguro que tamén era habitual do Exalta Centro Deportivo. Eu creo que sí. Paul polo menos sí. El non sei, eu creo que tamén, pero non o sei, non o teño claro. E que dicías, claro, aquí os propósitos que duran unha semana, eso pode pasar nos gimnasios habituais, nos normais, pero que o Exalta Centro Deportivo é o mellor gimnasio do mundo. Claro, é que é tan bo que ao final a xente queda, resiste e cumpre os seus obxectivos. O mellor gimnasio do mundo, polo de agora, na Avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra, porque xa contamos a semana pasada que están cambiando de local, que están reformando un novo local, Exalta Halo, moi pretiño de onde está o antigo Exalta, así que o Exalta Centro Deportivo, o mellor gimnasio do mundo, patrocina o xogador Exalta da xornada. E quen é, querido Antón Vieites, o noso xogador Exalta da xornada? Pois mira, este sí que tivo que coller a pá e coller a carreta para sacar a neve do Adolfo Suárez de Ávila, e menos mal, hai que dicilo, que os seareiros das dúas hinchadas fixeron iso, entraron cando lles deixaban, probablemente cando tampouco quería o Real Ávila que entrasen os seareiros, tamén entraron para limpar o céspede para que o partido se pudera xogar, e unha vez que comezou o espectáculo, a Unión Deportiva Ourense, agás 10 minutos da segunda metade, pois dominou por completo o choque e mereceu un triunfo igual, algo maior que o 0-2 que acadou. E o noso xogador Exalta da xornada sabe moi ben o que picar pedra, o que coller a pá no mundo do fútbol. Que honra que este connosco, que honra esta conversa. Rufino Familiar Sánchez. Rufo, que tal, boas noites? Hola, buenas noches, que tal, como estamos? Que tal ti? Que tal, como estás? Como foi esta fin de semana? Bien, contentos, cansaditos, que llegamos hoy a casa después del fin de tan largo. Y al final nosotros, al ser de Pontevedra, quedamos en Orense a hacer noche y todo ayer, ya que llegamos tardecillo y bueno, ya aquí por Pontevedra otra vez con la familia y a descansar, que todavía queda mucho. Foi longa viaxe, pero ti imaginas se non se chega a disputar o partido, que ese foi un pouco o que marcou tamén o inicio, que marcou tamén o partido en sí, máis alá do resultado, ese se podía xogar ou non nun principio, pois se chega a viaxar en un Deportivo Ourense e non pode xogar o partido e ten que volver, xa tiña que ser iso demasiado, era demasiado, así que menos mal, e como dicía Antón tamén, pois unha das imaxes da xornada eu creo que é esta, non? Que é a dos afeccionados da Unión Deportivo Ourense, tamén do Real Ávila, pois quitando a neve do campo. Sí, total. Nosotros, de hecho, el sábado entrenamos por la mañana en Orense y nos llegan ya fotos y vídeos del campo, estaba completamente blanco y claro, aún así nos tocó viajar, pensábamos que a lo mejor se podía aplazar incluso antes, llamando a Federación y al club y tal, pero dijeron que no, que teníamos que viajar y bueno, pues una vez allí la verdad que a nosotros era un marrón tener que volver y sobre todo el tener que hacer luego a lo mejor un viaje entre semana a jugar un miércoles a las 8 de la tarde en el día y bueno, nos perjudicaba muchísimo la verdad.
bueno, pues gracias a Dios y sobre todo a nuestros aficionados que estaban allí, los pobres recogiendo la nieve, incluso cuando estábamos nosotros pisando el campo por primera vez, pues gracias a ellos sobre todo se pudo disputar y encima, pues mira, si nos traemos los 3 puntos, pues imagínate, una alegría triple. Porque unha vez que comezou o partido, non sei se estás de acordo que iso, que fostes superiores, dominastes o encontro, facía falta un partido como este. Sí, total. A ver, había gente que decía que el Ávila estuvo muy mal los primeros 20-30 minutos y no sé, yo también vi al equipo nuestro muy bien, ¿sabes? Al final nos adaptamos muy rápido, yo creo que éramos los que más ganas teníamos realmente de jugar ese partido y yo creo que se notó en esos primeros minutos sobre todo un montón. Les costó a ellos meterse mucho en el partido y bueno, pues pudimos adelantarnos, pudimos incluso meter algún gol más, yo creo, en esa primera media hora y el equipo se encontró cómodo en todo momento y bueno, y luego con marcador a favor, como está demostrando todo el año, la solidez defensiva que tenemos y bueno, y al final incluso marcamos otro gol que se nos estaba costando y pudimos finalizar el partido incluso antes, pues nada, contentos y a seguir. Adaptación ao terreo de xogo, creo que na característica, cando buscas Rufo Sánchez no dicionario, creo que en estadios así, en terreos de xogo así, creo que estás como peixe baixo auga. Dicía o Borja ao rematar o partido que ao final vos tamén estades máis afeitos por como está tamén o terreo de xogo do Couto. Creo que ti nese terreo onde mellor te dominas. Tamén é certo que o segundo gol non é moi clásico teu, pero aí estás moi cómodo. Sí, no, al final es tener ganas, es luchar cada balón, es al final, pues bueno, en nuestro equipo la verdad que tenemos un perfil de jugar bien al fútbol, la verdad, que la gente se equivoca y piensa que no, pero jugamos bastante bien al fútbol, pero a la vez también somos un grupo muy peleón, muy sacrificado, gente joven con muchísimas ganas y la verdad que da igual donde se nos ponga, como tú dices, venimos de Couto, que la verdad que desgraciadamente está hecho una pena y yo cuando vi el de Ávila dije, bueno, a ver, hay piedras de hielo por el césped, digo, pero yo creo que está muchísimo mejor que el Couto a día de hoy, entonces bueno, malo será que no nos sirva. Y bueno, se demostró la verdad que el equipo enseguida se adaptó y bueno, supimos ver sus puntos débiles, les contragolpeábamos un montón, ellos tiraban la línea muy arriba, para mi gusto un poco mal y bueno, subimos a hacerle daño y adaptarnos muy, muy rápido al campo. Y sobre todo eso, adelantarnos en una contra rápido y lo que tú dices, bueno, ya mi gol fue diferente. Es verdad que no es mi estilo, pero es que según estaba el campo, pues bueno, es una opción que pensé en hacer porque era en plan para encarar, te escurrías, se te quedaba el balón, estaba todo hecho una pena y bueno, dije, pues bueno, voy a golpear y mira, y salió buen gol y sobre todo pues para finiquitar el partido, que era lo importante. Dale, Tom. Xa dende o sábado pola tarde estabades vos no camiño, creo, falábamos co Presi no Galicia en Goles na Radio Galega e xa daba esa sensación de que eles, de que o Real Ávila non quería xogar, xa un pouco o dicía que non entendía por que non estaban empleando material axeitado para retirar a neve do terreo de xogo, e claro, eu non sei como foi, non teño ni idea, pero póñome na pel de Borja e digo, joder, o discurso de motivación é tan fácil como estamos aquí, eles non queren xogar, nos vamos a sacar o partido, vamos a gañar, ¿no? Ou algo así. E tamén vendo os teus propios afeccionados quitar neve, dicir, o factor motivacional creo que era doado esta fin de semana. Sí, claro que se habló. De hecho, bueno, ya lo hablábamos antes de llegar al estadio y todo, porque es verdad que ya vimos fotos el día anterior que ya estuvieron recogiendo un poco y el campo quedó como a medias y descubrimos que a la mañana siguiente, mediodía, las mismas fotos, era el mismo terreno. El juego estaba exactamente igual, o sea que en el día no hicieron absolutamente nada el domingo. Incluso había gente que quería acercarse a ayudar y cerraron y echaron para atrás, no dejaban acceder a nadie y no lo entiendo porque, a ver, el campo con el domingo por la mañana haberlo trabajado hubiera estado muchísimo mejor, yo creo, pero yo creo que ellos, pues bueno, tenían nuevos fichajes, tenían bastantes bajas y yo creo que, bueno, pues al final les cuadraba bien a lo mejor aplazarlo, que viniéramos nosotros en el día un miércoles y bueno, al final cada uno tira para su casa y bueno, nosotros por lo que tú dices, además, joder, ver a la gente que viene a verte tantos kilómetros, ya el esfuerzo que hacen extra de venir a vernos y apoyarnos y encima verles quitar hielo y nieve justo antes del partido, joder, pues que menos que darles el doble en el campo de lo que ellos nos dan, ¿no? Agora vemos os goles, pero tamén está a xente participando polo chat, deixando tamén as súas preguntas. Preguntou un Martín Albelo, que opinas de Pol Bueso? Co que compartiche tamén moitos anos vestiario e agora tamén, non sei, que reflexión nos deixas sobre Pol. Tiña despois apuntada unha pregunta tamén, a mocidade da Unión Deportiva Ourense, eu creo que nun tipo como Rufo, nun tipo como Pol, debense apoiar moito.
Bueno, pues qué decirte, al final el 95% de la culpa de que haya recalado este año, sinceramente, en el Orense ha sido de él. Tenemos una relación muy, muy, muy buena desde que iniciamos hace 6 años y de hecho él es el padrino y su mujer, de Cris, la madrina de mi hija pequeñita, la que nació aquí en Pontevedra. Y bueno, con eso ya te digo toda la relación que tenemos y bueno, al final pues yo no renovo en el Pontevedra, él tiene un año más con el Orense y empezó las conversaciones y era bueno, pues teníamos la ilusión de volver a juntarnos un añito más y aunque se hiciera duro el camino de Pontevedra a Orense todos los días, pues bueno, al final yendo juntos y tal, pues nos iban a ser experiencias y días bonitos y bueno, y sabíamos que iba a ser un año difícil, era un equipo recién ascendido, pero bueno, me habló muy, muy bien del grupo, que lo confirmo ahora, y de la gente de calidad y gente buenísima personalmente, ¿sabes? Con los chavales me llevo genial y están todo el día bromeando, la verdad que son una banda de la leche y se demuestra en el campo y al final vine con alguna duda y tal, sobre todo la distancia, pero estamos disfrutando un montón y es una maravilla. Y encima, pues bueno, vivir el día a día con un amigo como él tan de cerca, pues todavía más, imagínate. E co equipo en playoff, case nada. Agora vemos os goles, como digo, pero tamén puxo por aquí, non o coñezo, non sei quen é o usuario do chat, pero no vienes barra baixa dixo Rufo, retírate. Esa frase ya me la dicen muchos cabronazos de vestuario, tanto de ahora como anteriores. Cada vez que firmo en otro año, al año siguiente ya se están metiendo conmigo y que a ver cuándo lo dejo, que a ver cuándo tal, que ya está bien, que tal, pero bueno, la verdad que me sigo encontrando muy bien, me sigue ilusionando día a día, que yo creo que es lo más importante y mientras las lesiones me respeten y las ganas que tengo, yo voy a intentar seguir disfrutando de esto y aportando lo que pueda en donde esté. Claro que sí. Vou pinchar os goles, pero antes honra a Duarte, Antón, que aí o aficionado sí, da Unión Deportiva Orense, que estaba en pantalón curto e camisola curta, quitando neve. Coidado. Así que moitísima honra dende aquí. Queríamos deixarlle tamén a Chescadela, que é un grandísimo aficionado da Unión Deportiva Orense, sempre está aí animando o seu equipo, sexa onde sexa. Os goles, Rufo, primeiro, vaya acción de Champi, tremendo. Chegas aí, bueno, tens que estirarte aí con toda para chegar, pero a acción de Champi é bestial. Sí, no, hace una jugada y además ahí se ve corta, yo creo que arranca incluso desde antes, desde el medio del campo y la verdad que según está el terreno de juego y empieza a avanzar, yo no creía que acabara la jugada tanto porque arrancó de muy lejos, ya te digo, y difícil. Bueno, yo luego ya le bromeé hoy diciéndole que me la podía haber dado al pie mejor porque me llené de nieve, de barro y en minuto 8. Pero bueno, la verdad que muy contento y arrancar así ya tan temprano en un campo tan complicado, con las condiciones como estaban, pues la verdad que fue un plus para nosotros, ¿no? Krilin Super Saiyan, di por aí Pablo Verdear. Este é o segundo que comentaba, o pase de Santi de Prado, que dache aí o balón morto, como dis, tampouco estaba o chollo para xogar moito máis, e o gol é un auténtico golazo, é un auténtico golazo. Sí, lo que dices, ya últimos minutos, la verdad que estaba el campo muy pesado, ya yo los gemelos los tenía bastante cargaetes del tema del campo sobre todo y se queda el balón parado y bueno, como ves, al final veo el palo largo y bueno, la verdad que pues sale bien el disparo porque podía haber botado, podía haber quedado en el charco raro, yo que sé, y salió el golpeo perfecto para bueno, sentenciar el partido, como digo yo. Dale, Antón. La verdad que o segundo é unha animalada, é unha animalada. ¿Yo? No, en principio nada. Ahora mismo soy aficionado, un xereiro más. Lástima que los fines de semana casi siempre o estoy en Orense, que me pilla lejos, o jugando fuera y me es imposible poder ir a verles, pero bueno, vivo a 5 metros de Pasarón, lo tengo enfrente, lo veo de la ventana y bueno, el único ahora eso que tengo es eso, o sea, aficionado. Ojalá en el futuro, yo cuando ya pues acabe el fútbol y tal, pues no me importaría, la verdad, porque es un club que tengo muchísimo cariño, pues al final he estado 6 años y bueno, ya sabe la gente lo que lo quiero y encima, bueno, la ciudad me queda a vivir y todo aquí, o sea que no, ya tenemos la decisión tomada y bueno, pues el futuro Dios dirá, a día de hoy nada, pero bueno, siempre unido del corazón y apoyarlos en lo que sea. Estou me emocionando, Antón.
Talla aí, que creo que tes aí unha brincadeira tamén ben posta que me fixo bastante graza que alín antes. Sí, porque non quero facer a entonación, pero bueno. Mar en calma nun atardecer, todo vuelve a ser. Claro, a brincadeira, a broma era... Claro, se son Rufo e Paul Bueso, imagino que cantaron esta canción cando eran adolescentes. Sí, te iba a decir, a mí me pilló joven eso. Pero ahora... No, salió, la verdad que a principio de temporada hubo un par de conversaciones, a ver, organizando algo, a ver qué podíamos hacer, algo chulo y tal, y bueno, salieron varias ideas y Héctor tenía ese baile montado ya con esa canción. Yo no sé de dónde viene, realmente no sé de dónde viene, pero ya la tenían, él ya tenía el baile preparado, o sea que eso ya viene de atrás. No sé de dónde vendrá exactamente, tendréis que preguntarle a él. Pero bueno, y a raíz de ahí la verdad que empezamos a decir, cuando ganemos hay que hacer esto de Héctor, tal y cual, y arrancaron las victorias, y el pobre ahora, pues fíjate, estamos teniendo una racha que tiene que estar domingo tras domingo, y ojalá dure muchísimo, pues haciendo el baile y la canción que disfrutamos un montón, ¿no? Agora xa cando gañades é como, vale, gañamos, estou contento, pero ao mesmo tempo, antes de chegar ao vestiario xa está pensando, bueno, agora me toca a min o show. Pero esa viralidade tamén lle ven ben, tanto Unión Deportiva Ourense por dalo a coñecer, que eu creo que hai miles de contas en España, aínda que non sigan o grupo 1 da segunda ref, que xa coñecen a Unión Deportiva Ourense polo baile de final do partido do seu preparador físico. Sí, no, total, la verdad que es un show, la verdad que lo ves y yo ya le he dicho, digo, tienes que empezar a meter otros trucos ya, que ya se está haciendo bola y que hay que meterle magia. Pero bueno, poco a poco habrá que ir sorprendiendo, ya hay que ir a por el objetivo primero, que es salvar al equipo, que es lo más importante, y a partir de ahí, pues bueno, seguir disfrutando, que la verdad que lo estamos haciendo un montón, y lo que te digo, es un grupo súper sano, súper currante, y hay que disfrutar todos los momentos, todas las victorias, que el fútbol nunca se sabe, y ahora es un momento muy bonito y que el club se lo merece, los compañeros y la afición, ¿no? No, claro, estaría ben se quedase en Héctor, pero eu creo que levo escoitando esa canción en bucle dentro do partido contra o Berga, porque así de o Couto estou facendo todos os partidos aí, e creo que dende outubro só está a derrota contra o Numancia, o resto sempre acabo nos vestiarios escoitando a canción, e despois hai cumpleanos tamén, estaba Noel outro día, que se tarta na cara, non sei que. Sí, no. Demostra que o grupo. Vamos a tener que hacer otra convocatoria después de los partidos porque cada vez se están uniendo más cosas, más eventos y al final llegamos a casa a las 1000. Dicías agora a salvación primeiro, pero a ver, a Unión Deportiva Ourense asalta o playoff de ascenso con esta vitoria. Home, como mínimo licencia para soñar, que non sei se era unha peli ou non, pero aí está, quintos clasificados, empatados tamén co Salamanca. Home, eu creo que é un ano para se a confianza no grupo está ben, se entran os goles, se superou tamén esa xeira algo aí irregular, tamén co extradeportivo, e o grupo está tan unido e gaña partidos, pois aí está, en playoff, cantos casos, ademais ti, que xa viviches todo no fútbol, de equipos recén ascendidos que coa dinámica, coa xeira, coa inercia, pois acaban tendo temporadas bonitas. Sí, no, por supuesto. A ver, opciones tenemos las mismas que todos. Una vez que empiezas la liga, está claro. Pero bueno, a ver, yo desde la experiencia, como dices, yo siempre lo intento transmitir. A ver, ilusión la máxima. Yo llevo 3 o 4 años en esta categoría y gracias a Dios he ganado 2 ligas y he jugado un playoff. Y, joder, sería precioso volver a jugar otro playoff. Para mí sería una maravilla y más viniendo aquí el primer año y tal. Pero bueno, yo creo que hay que ser conscientes primero. Yo creo que es una liga muy, muy dura. Estamos muy bien, pero yo prefiero el objetivo principal cumplirlo cuanto antes y a raíz de ahí, porque prisa no hay. Soñarla, pues, la licencia de soñar la vamos a tener todo el año, pero es exigirte ahora además, es meterte una presión extra que no necesitas. Yo iría día a día a disfrutar de lo que estamos haciendo, que es una maravilla, y a falta de 10 jornadas seguimos en ese grupo, pues a soñar, como tú dices, a disfrutarlo, a ir a por todas. Ahora, yo sigo siendo igual precavido, yo prefiero, aunque el equipo está muy bien, pero bueno, paso a paso. Yo prefiero que el equipo se establezca ahí en la tabla, que lleguemos a los 40 puntitos cuanto antes y cuando estemos en los 40 puntitos, a volar. Pero no hay que dar ni 2-3 pasos por delante, ni correr, no tenemos prisa, no necesitamos meternos esa presión extra que nadie nos añade, así que hay otros equipos con muchos presupuestos, con muchos más objetivos que nosotros. Nosotros tenemos que salvar el equipo, que el equipo ¿sabes? ¿Cómo se dice?
no me sale la palabra, bueno, que se mantenga en la categoría sobre todo, ¿sabes? Que empiece a estar ahí, que sea un club reconocible en la categoría y de ahí pues ir mirando arriba. Que si tenemos la suerte, la fortuna de meternos en playoff y ascender, que es una locura, pues imagínate, pues claro que lo vamos a disfrutar, pero yo creo que tenemos que ir paso a paso y disfrutar el camino, que es lo más bonito. Creo que vin hoxe a Diego Villarismo en Twitter que dicía, claro, non sei, no tema futbolista, ti que levas miles de horas en autobús, supoño, feitas por toda España, que a Unión Deportiva Ourense que lle quedan esta semana a Valladolid, despois Soria para xogar contra Numancia, pero logo o resto de saídas creo que son 2 Asturias e o resto en Galicia, por lo tanto non sei canto a nivel de desplazamentos que vayan a ser factibles, por así decirlo, no tramo final da tempada pode axudarvos a vos. Sí, hombre, a ver, al final quitarte kilómetros se nota porque hay muchos viajes que son una paliza, ¿sabes? Cuando vas a Cantabria y llegas 3, 4 de la mañana y ya esa semana te descoloca un poco los horarios, tienes que descansar más, menos. Ya nos fijamos a principio de temporada que nos cuadraba muy bien el calendario y que los últimos meses acabábamos de hecho en Galicia, ya no teníamos ni que salir de Galicia. Así que, bueno, al final nunca se sabe realmente, porque fíjate, a Vetusta, por ejemplo, fuimos en el día y era el líder imbatible allí, que llevaban 400 días sin perder y no sé qué sé cuánto, y vamos en el día y ganas, ¿sabes? Y a lo mejor otro día en casa, descansado, tranquilo y tal, pues el fútbol ya sabes cómo es, pero claramente que todos los kilómetros que te quites y estar en tu casa el día anterior y descansar con tu familia y todo eso, pues es mucho mejor siempre para todos que estar viajando, lógicamente. Así que bueno, pues ojalá nos pillen esos meses, como decimos antes, ahí arriba y todavía nos dé ese plus más todavía que nos vendría genial. Entrou un tal Parrilla no chat e puxo 2 goles en entrevista, es acojonante. Está celoso. Parri, qué grande es. Ya me extraña que no meta más caña, la verdad. Sí. Ahora ya esta semana me toca aguantar. Ya hoy no sé qué he dicho por la mañana y dice, wow, ya metió 2 goles, ahora hay que escucharle toda la semana. Así que ya esta semana me toca estar callado. Esta semana no puedo meter caña. Isto vai así. Sí. Vai en ciclo. Oye, outro dos temas que se está a falar tamén moito da Unión Deportiva Ourense. Falamos antes do estado do terreo de xogo do Couto, que é miña nai querida. Falase de que a Unión Deportiva Ourense coas obras pode ir xogar a Verín. Non sei se... Está confirmado, Está confirmado, pois vais ir xogar a Verín. Non sei como tomades iso dentro do vestiario, se coñeces tamén o campo. Bueno, como levades? Sí, se nos comentó que iban a ver varios campos, a ver las posibilidades de eso mientras arreglaban el Couto y sí, se supo la semana pasada de Verín y lo conozco, estuve un partido de pretemporada con el Pontevedra, no sé cuánto, ahora si hace 2 años o 3, jugamos allí, que Lupe tenía allí mucha relación, me parece, con el presidente y tal, y jugamos y no sé cómo estará a día de hoy, la verdad no lo sé. Sé que me pilla un poquito incluso más lejos que Couto, así que... Bastante. Así que jugaremos fuera de casa otra vez, pero bueno, bien, al final, joder, nos dejan el campo, pues agradecérselo y sobre todo que pues para el tramo final de temporada podamos tener nuestra casa preparada y disponible para poder disputar los partidos de fútbol en condiciones. Así que ojalá lo arreglen pronto y vayamos para Couto. Algo máis do Ourense ou facemos aí un pouco o repaso de traxectoria, Antón? Tes algunha máis de ti que agora eres ourensán xa de pleno dereito, xa vas a empezar a votar ali e todo? Sí, bueno, no, eu que siga a Xeira, que non quero tocar nada, non quero nada. Non quere gafar. Repaso da carreira con todos os protas que pasan por aquí por Fica coa Bola. Que pasa? Que a carreira de Rufo é tan extensa que necesitaríamos un podcast de 2 horas, pero bueno, si tratar un pouco o tema do Pontevedra. Falaches antes do cariño que lle tes o club, o equipo, e que xa eres un xereiro máis, ademais residindo en Pontevedra, como digo. Non sei se estás moi pendente das redes sociais habitualmente, pero co que pasou o inicio de Liga cos dianteiros do Pontevedra, con Selma, etc. Había moita xente dicindo, para que deixar sair a Rufo con isto? Non sei como tomas ti que os xereiros do Pontevedra ainda a día de hoxe sigan dicindo, pois traede de volta a Rufo outra vez para seguir marcando goles ali en Pontevedra. Tamén é un motivo de orgullo, non? Que aínda pretendan que Rufo siga sendo dianteiro do Pontevedra. Sí, hombre, a ver, me llega, sí, más bien. Las redes sociales, verdad que ya las uso un poquito menos. Ya con mis 2 niñas que me tienen todo el día para arriba y para abajo, la verdad que no soy mucho de usarlas. Pero bueno, tampoco estoy apartado del mundo del fútbol ni de la información claramente. Y aparte compañeros me lo comentan o me dicen y sí que me ha llegado, lo he escuchado. Y bueno, y encima justo hubo la eliminatoria entre Pontevedra y nosotros también, que dio la casualidad y
sí me llegó, pero bueno, al final es normal, al final el recuerdo bonito que tengo yo del club, de la afición y todo, pues también yo sé que hay mucha gente que lo tiene conmigo, ¿no? Entonces, bueno, al final el fútbol ya sabes cómo es. Cuando van mal las cosas, pues te acuerdas de lo que tenías, cuando van bien al revés y bueno, al final están haciendo un año espectacular, están en playoff, en primera red, joder, ¿qué más van a pedir, no? Ahora que, pues eso, que tengan suerte, se refuercen bien, porque es verdad que han tenido un montón de bajas, han tenido un montón de problemas, pero bueno, aún así tú fíjate cómo lo han solventado y en las posiciones que están a estas alturas, así que yo orgulloso claramente de que la gente me quiera, ya lo noto en el día a día aquí en la ciudad, no hace falta verlo en las redes sociales y bueno, yo pues eso, encantado de escuchar todas esas cosas. ¿Hubo opciones de quedar en Pontevedra este verano? Sí, bueno, la verdad que hasta muy tarde no se supo realmente. El club en principio sí contaba conmigo, bueno, Lupe sobre todo, que quería que siguiera, hasta que firmaron al nuevo entrenador. Luego el nuevo entrenador tuvo una reunión con él no lo veía mucho, decía que quería otro perfil, quería gente más joven ya y bueno, tuvimos una reunión y dije que no había ningún problema, que nada, que yo en lo que pudiera ayudar y sumar, que yo estaría encantado porque ya lo sentía como mi casa, digo, pero si no iba a contar conmigo y tal, no pasa nada. Yo quería seguir disfrutando de esto y ya está. Y digo, y no pasa nada. Me marcho y bueno, y así pasó. Y bueno, y ahí sigo, pues siguiendo disfrutando del fútbol donde sea y dejé aquí muchos amigos, he dejado prácticamente una familia y muy orgulloso de esta etapa y ahora haciendo otra en Orense que fíjate, en tan poco tiempo estoy disfrutando también un montón, la verdad. Quen sabe, un ascenso de Unión Deportivo Orense te toca che ir a vivir para ali, o mesmo que con Pontevedra, nunca se sabe tampouco. Ojalá, la verdad que bueno, la verdad que he pasado a otro club que es una maravilla, ¿no? La verdad que todos los domingos en el Couto es un festival que montan allí en la grada y joder, se nota y a cualquier campo que vas siempre está el grupo que nos acompaña y joder, es una maravilla. La verdad que muy agradecido, muy contento y disfrutando, lo que te digo, sobre todo disfrutando, que es lo que importa. Mira, dixo Jatalim que lle faltou a Rufo para xogar na Liga de Fútbol Profesional. Conectamos un pouco tamén co resto do repaso da carreira. Ti comezas na canteira do Atlético de Madrid, non? Ata o Xuvenil B, máis ou menos. Tamén tes aí un paso pola canteira do Xetafe. Digamos que quedache aí un pouco sempre como as portas, non? O sea, en canteiras potentes, pero non chegaches a dar o paso aí a ese fútbol profesional como tal. Sí, no, al final lo que termino es ya en senior, en fútbol senior, es en el Internacional de Madrid, en el antiguo Dux, que luego desaparece. Y nada, ahí estuve varios años y luego surgió el tema de ir a Filipinas con ese equipo, que hubo un tifón en Manila y murió un montón de gente y nuestro presidente, pues su mujer era filipina, que era americano, y nos llevó allí una semana a hacer allí un par de partidos, como recaudar dinero y tal, y la verdad que fue una oportunidad para mí muy buena, ¿sabes? Fuimos allí, jugamos un amistoso contra la selección absoluta de Filipinas y al verano siguiente pues me empezaron a llamar de la liga local de allí y acabé allí. Y estuve un año en Filipinas y muy bien, gané Liga y Copa y al año siguiente me llaman de Tailandia, de la Liga Tailandesa, ya estabas en el sureste asiático y de no haber salido nunca de Madrid, de repente acabo en Manila y luego en Tailandia y estuve 7 años en Asia, o sea que fue una locura. La verdad que ahora he hecho la mirada atrás y ni lo pensé y fueron pasando los años y una locura. Y cuando tuve mi primera hija, pues estuve un año en Manila con ella, que fue donde terminé allí en Asia, ya en Filipinas otra vez, pero ya nos quisimos volver con la cría y volví al Inter otra vez, que justo acaba de ascender a Segunda B. Entonces, y nada, muy bien, pues en el Inter llegué y pues fíjate, empecé a meter goles y me firma el Pontevedra y bueno, hasta ahora más o menos, así un resumen muy, muy rápido. Y la verdad que ya vine con 31, 32 o 30 de Asia, no me acuerdo, y bueno, yo ya llegué al Inter como, pues bueno, diciendo ya llego a casa, llevo muchos años fuera, pero bueno, salí un año también espectacular con el Inter, marqué un montón de goles, llegué firme en el Pontevedra y seguí marcando goles y bueno, lo que dices de la LFP, ahí en ese año tuve oportunidad, la verdad, el año del COVID me parece que fue, pero había firmado con el Pontevedra y tuve varias opciones de firmar por segundas divisiones, pero Lupe no me dejó. Lupe me dijo que ya que me había encontrado, que le costaba mucho encontrar delanteros y llegué, y la verdad que según llegué también enseguida marqué goles y se me dio muy bien y me dijo que Nanay. Y bueno, la verdad que por un lado profesionalmente me hubiera gustado, me faltó eso en mi carrera, el haber debutado en el fútbol profesional.
Pero por otro lado, pues bueno, me dio 6 años aquí maravillosos, en los que al final hasta he decidido quedarme a vivir, y así que bueno, no me arrepiento de nada, la verdad. Xúrdeme moitísimas preguntas con todo isto, pero eu que digo que dá para un podcast de 2 horas. Simplemente por tocar un tema que lendo así entrevistas chamoume bastante a atención. Neses primeiros pasos compaxinabas o fútbol currando no restaurante do teu pai, pode ser? Quero saber que facías no restaurante. Sí, no, yo pues bueno, con 16 años pues era un poco cabeza loca, y mi padre me dijo que no iba a perder el tiempo, y me metió. Tenemos un restaurante en Madrid y me metió a currar, y me dijo, pues si vas a estar perdiendo el tiempo, a currar. Y así me hizo y me metió, y la verdad que, a ver, por un lado perdí la época de estudios y de mi juventud de tal, pero por otro lado yo creo que ahora mirándolo a largo plazo me vino muy bien, porque asenté la cabeza, aprendí muchos valores, me sacó la cabeza de los pajaritos y las tonterías que tienen los jóvenes muchas veces. Y bueno, y supe lo que es currar. Estuve 9-10 años trabajando de camarero, pero a full, pero mucho. Y entrenando por las tardes. El Inter entrenábamos a las 8 o las 9 de la noche en tercera división. Y era estar todo el día en el bar y ir al Inter, y así hasta que me salió lo de Asia. Y bueno, fue mi padre, de hecho, el que me dijo, porque yo le dije que dónde iba a ir, que tenía el trabajo, que tal, cómo me iba a ir a Manila. Claro, no se me ocurría irme hasta allí, y me dijo, él dice, aquí esto lo vas a tener siempre, aprovecha la oportunidad y nunca se sabe. Y marché, y la verdad que a partir de ahí, que fue en 2012, pues me empecé a dedicar a esto profesionalmente realmente, y de ahí fue cuando ya tuve mis mejores años, ¿no? Tes historia de libro, así que vai pensando no futuro, porque tes historia da vida de Rufo Sánchez, da súa carreira, tes historia de libro, pero vamos, superventas, xa cho digo. Una trilogía, sí, de medalla. Algo máis, Antón? No, nada máis. Pois, Rufo, 1.000.000 de grazas por estar aquí, que sigan indo ben as cousas no individual e tamén para o club, para a Unión Deportiva Ourense, a loitar por ese playoff, que vos quiten aí a ilusión, que ninguén vos quite a ilusión, mellor dito, e tamén unha petición, oxalá gozar de ti no fútbol galego moitos anos máis. Para Madrid xa non volva, xa agora aprende galego e xa queda aquí, para que sexa. No, yo ya te lo confirmo ya, ¿no? Si nosotros, de hecho yo tenía mi casa en Madrid y la vendimos el verano pasado ya, porque tomamos la decisión de quedar aquí. Mi hija pequeña es pontevedresa, y la mayor vino aquí con 2 años y tiene ya, ha hecho 9 ya ahora, y no quieren irse. O sea, ellas son las que han dicho, yo tampoco, yo estoy muy a gusto, pero al final era una decisión de familiar, y todos ya hemos decidido quedar aquí, o sea que yo ya estamos por aquí dando guerra siempre ya. Sí, señor. Moitas grazas, Rufo, unha aperta moi forte. Nada, vosotros, chao. Ahí estaba, Antón, don Rufo, qué pasada, tío. Estaba nervioso al principio, estaba como emocionado, macho. Que moitos anos detrás da entrevista tamén, Cuidado, moitos anos, sí, dende logo, foron moitos anos, así que, bueno. Aí estaba o xogador exalta da xornada neste 11 galego 137, e unha vez que falamos do xogador exalta da xornada temos que ir un pouco de merenda, ¿no? Mira, está a xente xa pendente. Jude Valentines. Antón, que opinas do penalti do Negreira? Xa está a xente aí. Entrou Negreira Ganga antes aí tamén pendente de se oímos falar da polémica. Agora vai. Aí vai. Tranquilos todos, que agora falamos. Porque temos que falar o nome de Jude Valentines meus deces. Jude Valentines é moi bo, sí, é moi bo. É moi bo. Hoxe non ledes o chat, si, home. A ver, Catalín, lemos o chat. Pasa que se cada un fai a súa pregunta individual a Rufo, é o que digo, xa estiramos un pouco máis a entrevista. 40 pendentes. Claro, eu tamén. Pero claro, son 30 minutos de entrevista. Por iso digo, así que hai que acostar as nenas. Digo eu. Así que imos, como digo, falar dos mellores ovos do mundo, un dos alimentos máis espectaculares para os futbolistas, para a xente en xeral, proteína pura, el huevo de la abuela, de Melide para o mundo, os mellores ovos camperos, os ovos da boa. ¿Sí? Onte chegounos unha foto, ¿sí?, con este alimento, esta caixa de aquí que está no día no Carrefour, no carro da compra, porque tedes que comprar os ovos, porque unha vez que os comprades é que enganchan, non teñen aditivos nin nada destas, porque son galiñas en liberdade aí e tal, hostia, tremendo, en Melide, espectacular. Enganchan, é que son mellores. No día no Carrefour, na meirande parte da hostelería galega, mira, gustoume o de Volk. Moitas preguntas, pero ninguén pregunta como estades vos. Nos estamos ben porque gozamos co patrocinio del huevo de la abuela que patrocinan o bazo da xornada.
grazas a pernas peleadas Lalín por ficar coa bola, pernas peleadas Lalín, no, é que temos, agora está todo o mundo pendente. É a túa conta secundaria, pernas peleadas. Non, é a miña definición como futbolista. Sí, dou fe diso. Quen é o protagonista do noso bazo da xornada, querido Antón Vieito? Está o chat revolucionado. Bueno, é que normal que este revolucionado porque o noso protagonista revolucionou o Lalín, asumiu o banco do Cortizo e dende que chegou, pois o Lalín o certo que foi outro. Son 8 triunfos consecutivos, 11 vitorias, un empate, 34 de 36 puntos posíveis e a desta semana non exenta de polémica. O Lalín superou por 1-0 a Negreira no Cortizo e por primeira vez na tempada el líder da preferente está en posición de ascenso directo, así que un dos artífices ou o maior artífice, ainda que non o dirá e non o recoñecerá seguramente, é o seu adestrador Dani Méndez. Que tal? Boas noites. Boas noites, Antón. Como é posible trocar, non sei se trocar tanto, a pregunta é como? Que lle pasou a Lalín contigo? Bueno, o primeiro que quero recalcar é que non foi solo comigo, non? Porque a verdade é que somos un tándem, Cuqui máis eu, xa o dixen desde o primeiro día, que non hai nin primeiro nin segundo, o que diga un foi o primeiro que dixemos no vestuario, o que diga Dani ou o que diga Cuqui vai a misa. E a verdade é que non fixemos nada do outro mundo, o único que fixemos foi chegar, darlle tranquilidade aos xogadores, facerlles ver que eran capaces de ganarlle a calquera, como están demostrando, e darlles confianza e pouco a pouco pois ir dándolle solucións partido a partido para afrontalos e sacalos adiante, sin máis. Non hai unha varita máxica nin unha pócima secreta que fixera que isto leváramos esa racha. Bueno, primeiro, parabéns e boas noites, Dani. Non sei se o de onte tanto ti como a Coqui o tomabades como unha final anticipada un pouco. Ao final falase moito desa xeira do Lalín, levamos semanas aquí en Fica coa Bola falando de todos os partidos que levades sen coñecer a derrota. Chega o primeiro clasificado do que tamén se fala moitísimo a nivel preferente, pois ese partido como marcado en vermello no calendario, non? A primeira pedra así de toque para dicir estades capacitados para competir contra calquera, pero agora ven o maior calquera de toda a liga. Sí, a verdade é que o Negreira leva unha temporada magnífica, unha racha increíble, non? Tanto nós como a eles, a verdade é que levamos un nivel de puntuación que é moi raro que se faga. O ano pasado, ao final, o Transatlántico do Montañeros, pois na primeira volta fixo 42 puntos, e a verdade é que era como a indestructible, e o Negreira este ano na primeira volta fixo 41 e nós 39. A verdade é que sí que era unha pedra de toque, pero era un partido importante, pero eu creo que máis que outra cousa co tempo e as xornadas que ainda faltan, eu creo que era un pouco o factor anímico, que ganara iba a ter un subidón, eso está claro, pero non era nin definitivo, nin quedando 16 xornadas por diante, queda moita liga, ahora somos nosos líderes, pero aquí cando te despistes perdes o primeiro posto como a nada. Claro, xa que o dis, era unha pregunta para despois, para cando vexamos vídeos do partido e demais, pero o feito de que este partido tan importante sexa tan cedo, porque estamos no mes de xaneiro, este é final anticipada, supoño, porque para min era final anticipada porque no caso de que o Negreira gañase xa sería máis de un partido de diferencia, e está claro que co ritmo de puntos que levades non ides a pinchar moitos partidos. Sobre a polémica, que o feito de que sexa tan cedo este partido sexa que non vai a repercutir tanto as decisións de arbitrarias deste partido como se fose quedando 2, 3, 4 partidos. Sí, está claro, pero é os tempos da temporada. Ao final é o primeiro partido da segunda volta, queda moita liga. Si é certo que se o Negreira pois ganaba, volvíase a poñer a 5 puntos, que a verdad que co ritmo que leva se o mantén é prácticamente insalvable, pero bueno, nós sabíamos que tiñamos unha oportunidade, nós estamos disfrutando da temporada, a verdade é que eu que lles dixen antes de empezar o partido era que tiña unha envexa deles increíble porque apetecíame estar do seu lado para xogar este tipo de partidos, no que había un montón de afición, tanto do Negreira como da nosa, un partido que era para xogando o liderato da preferente, moi atractivo incluso para calquera aficionado ao fútbol que non fora do Lalín e do Negreira. A ver, era un domingo para acercarse ao Cortizo, a pesar de que é unha nevera e que fai un frío que te morres, pero a verdade é que era un partido moi bonito de disfrutar, pero o que falamos non era definitivo para nada. Como digo eu, de momento non conseguimos nada, levamos unha boa xeira, está claro, é prácticamente impresionante, pero a estas alturas non tes nada feito de aquí ao final da temporada, queda moito e hai que seguir traballando.
Bueno, imos ver un pouco o resumo aí que montamos do partido, as accións que do encontro no Cortizo, como sempre imaxes de TV.gal. Non sei se estás de acordo comigo, Dani, que foi un pouco Lalín en canto a ocasións primeiro tempo, Negreira en canto a ocasións claras, ainda que é certo que o Lalín pode pechar o encontro con unha de Hugo e outra de Loi, pero máis chegadas do Negreira no segundo tempo, e despois un partido marcado por estas accións que estamos vendo, por o penalti que sí que ya subían o Lalín, e polo penalti que protesta o Negreira que non a subía o colexiado, pero os puntos, non, os golpes, como se soe dicir, unha parte para cada un. Sí, a ver, eu definiría tamén exactamente igual. Eu creo que na primeira parte, a pesar de que os primeiros 10 minutos nos costou entrar no partido, un pouco polos nervios dos xogadores, pero eu creo que na primeira parte sí que tuvemos 3-4 ocasións moi claras que se as chegamos a concretar, pois ao mellor estábamos falando de outro resultado. Despois chega a polémica do penalti e ímonos coa vantaxe no marcador. O Negreira na segunda parte sale increíblemente como a un ciclón. Si é certo que nós vímonos un pouco máis en bloque baixo e sufrimos bastante. É certo que temos ocasións para rematar o partido, pero eu o que distí. Para min o resultado xusto houbera sido un empate, porque tuvemos unha parte cada un, máis alá da polémica. Da polémica, canto te queres mollar, que consideras ti ese primeiro penalti sobre Manu Vilariño, ese penalti que reclama o Negreira sobre Gonzalo, un en cada tempo, tamén no factor anímico, no factor digamos máis mental, é curioso porque o Lalín marcha ao descanso con vantaxe despois deste penalti que estamos vendo agora, que transforma Eloi, e xusto cando mellor está o Negreira é o comezo do segundo tempo. Sí, a verdad que, a ver, falando da polémica, que é o que interesa, creo, sobre todo neste momento, a ver, eu entendo a indignación do Negreira, porque a verdade que o penalti non é moi claro. Si é certo que eu, aparte desas imaxes, vin outras dos aficionados que estaban por detrás, ti ves as imaxes por detrás e parece máis claro, ves as imaxes de TV.gal e non parece tan claro. A ver, eu sei que o traballo dos árbitros é complicado. A idea que teño neste deporte é que ao final da tempada o que che dan nunhas xornadas quitancho noutras. Nós, antes do partido do Betanzos, tivemos 3 partidos seguidos que foron Puebla, Burela e Maniños, nos que nos pitaron un penalti en cada un. E se che digo a verdade, eu creo que ningún foi claro. Entonces, isto ainda me acordo cando, porque nós sempre xogamos co que deixa o Negreira, non? E acórdame cando veu Dumbría xogar a Lalín, pois que houbera unha polemicaza tamén ali no Conco que se parara o partido, pois nun penalti en contra. A ver, eu entendo que o penalti non é claro, pero bueno, o árbitro veu no claro e pitou. A partir de aí o partido si é certo que é un golpe anímico, porque é un minuto antes do descanso, e a nós non che digo que non nos perxudica, senón que nos favorece, pero vendo a salida do Negreira despois, eu creo que pouco lle perxudicou, porque a verdad é que na primeira media hora da segunda parte, pois a verdad fixeron un partidazo. Simplemente é o que levan demostrando durante todo o ano. Teñen unha pegada increíble, con espacios xogan a verdad unha maravilla. Para min o Negreira é un club amigo. Eu xoguei no Negreira 3 tempadas, Cuqui outras 3, Julio, presidente, foi o meu entrenador, os dous entrenadores, Óscar e Adri, foron os meus compañeiros, son aparte de uns profesionales increíbles, unhas persoas espectaculares. Pa que nos imos engañar? Entendo o seu enfado, que non é un penalti claro, non nos imos engañar. O que si o outro, o posible de Gonzalo, si é certo que Arón me di que el lle dá o balón e que non é penalti. A ver, son as imaxes que hai, aquí non é como no fútbol profesional que poderíamos analizar. É menos mal, porque si mira, se estamos facendo isto e non é fútbol profesional, ti imagínate se temos liada a da capital do Estado español, miña nai. É o que hai a fútbol. Eu xa vos digo, eu son dos que penso que en 34 partidos os árbitros danche, quítanche o mismo, e ao final eu creo que é a competición máis xusta. Pois agora parece que poido favorecernos un pouco neste partido, non che digo que non, bueno, pois seguramente en outros nos vai a perxudicar, e seguramente o Negreira favoreceulle noutros e noutros perxudicaralles. O que está claro é que tanto un como outro equipo levan unha xira de resultados e non é gracias aos árbitros, eso teño clarísimo. Tema polémica, Sanchao, non imos falar nada máis do tema. Creo que mega revolucionado, pero creo que non vale a pena. Nunha extensa resposta da Nina que se mollou, creo que xa está tema suficiente da polémica. Para min, eu aplaudo. Estou totalmente de acordo.
Mira, por actuacións individuais, porque ao final do Lalín neste 11 galego, que ao final tamén é algo co que nos quedamos nos moito, non vai entrar ninguén do Lalín, pero actuacións individuais que nos chamaran a atención, por exemplo, por se queres valorar algunha, Manu Vilariño, coido que fixo un gran partido, Eloi, xa falamos del moitas veces, xa entrou nun 11 galego como bazo a xornada, non puido falar aquí o cabrón, estás ti dando a cara un pouco xe tamén por el, que el non puido ese día. E despois en defensa, coido que Dani Sampaio fai bo partido, que ten un par de intervencións de moito mérito, mencionabas agora tamén a Aarón, que entrou a semana pasada, e a Josema. Creo que son así nomes que fixeron un moi bo partido. Creo que tamén, máis alá da polémica de como sea o resultado, que ao final este é un contexto moi concreto, creo que Dani Méndez e Coqui teñen que estar contentos co seu equipo, co resultado que deu o seu equipo. Contentos non, contentísimos. A verdade é que non só neste partido, a verdade é que temos un grupo magnífico, cun nivel magnífico, o que vos decía ao principio, nós sabíamos da capacitación dos xogadores, sabíamos que eran capaces de sacar partidos adiante e así o están facendo. A min o que máis me gusta de todo o que acabas de dicir desde fora, non, que nós estamos dentro, que fales de xogadores como a Manu Vilariño, como a Eloi, como a Josema ou como a Aarón, que son ADN 100% Lalín, que saliron da base. A verdade é que iso é un orgullo para o pobo e para o Lalín. O Lalín que eu coñecín e no que eu xoguei sempre se nutriu dun 70-75% de xogadores da casa. Despois fai falta ese 20-25 que para competir en determinadas categorías pois tenenche que dar ese plus, como que acabas de nomear, como a Dani Sampaio, o Zamora da categoría, un xogadorazo increíble, pero tamén che podo dicir unha cousa, o que tiñamos enfrente, José, outro porteirazo increíble que sacou 2 ou 3 actuacións increíbles no partido de onte. A verdade é que sigue certo que Manu e Eloi están moi ben, Eloi está de pichichi da categoría, pero a ver, se ao final os dous equipos están arriba é porque teñen mimbres, tanto un como o outro. O Negreira ten un potencial moi alto e así o está demostrando. En todas as líneas, igual que a nós. Nós trataremos de seguir traballando para poder seguirlle o ritmo. Ou marcalo, nunca se sabe. No, claro, que agora é marcalo, non quero meter presión, pero depende desde vos. Sí, está claro, a ver, Cookie, que ao final levamos toda esta xeira, non? Sobre todo ao principio que enlazamos pois moitas vitorias e veías que non avanzabas en postos, unha vez que estuvemos quintos, cuartos, ganabas, porque os demais rivais de arriba tamén ganaban, tiñan unha xeira de resultados, o Orden estuvo e o Santirso unha xeira tamén moi boa, e o Negreira xa nin che conto, entonces veías que non acababas de avanzar, e si é certo que unha vez que chegamos aí ao segundo posto, a 2 puntos do primeiro, pois Cookie sempre dixo toda a semana, é que ten que estar escrito. Se nos deixaron chegar, acercarnos a poder estar a un partido de ser líderes, polo menos unha semana temos que disfrutar o liderato, como aquén que estaba escrito. Falabas agora dese sentimento tamén de Zano lalinense, de xogadores que ao final están na base do Lalín e que chegan ao primeiro equipo. Eu queria che preguntar como sentías máis responsabilidade, se vestindo a camisola do Lalín como ese habilidoso extremo do que falan, non o sei porque nunca che vin xogar, pero como sentías máis responsabilidade, agora que eres adestrador ou cando na tua época de xogador? A ver, responsabilidade sentía sempre. Si é certo que agora que estou de adestrador, pois a verdade é que a responsabilidade é ainda maior. Ao final controlas un grupo, gestionas un grupo de 25 personas e a verdade é unha responsabilidade moito máis que o mellor xogando. Ao final xogando eres un máis e é certo que sempre queres dalo todo e o mellor para o equipo, pero eu creo que son diferentes. A verdade que agora, pois mira, tocoume estar nesta andaina e a verdade que a responsabilidade eu creo que é maior dirixindo que xogando. No tema director deportivo, porque tamén, creo que non foi doado, ao final son 4 adestradores con bolos 2 tamén nesta época incluídos. Claro, a xente dende fora pode dicir o director deportivo que se pon a él mesmo como interino cando non van ben as cousas. Tivo que ser complicado. Sí, a verdad que sí, pero bueno, quero dicir, a decisión non a toma o director deportivo. A ver, somos unha directiva de 10 personas que se reúnen e toman unha decisión. Eu creo que os directivos somos unha especie, agora xa non o son, pero somos unha especie en extinción, non? É un traballo cero agradecido e isto é como os penaltis, ao final o que o tira é o que o falla. Entonces na directiva o que toma as decisións podes equivocar ou acertar. Está claro que as toman polo ben do club, ou eso se presupón, despois pode salir ben, mal ou regular, pero bueno, é o que lle toca ás persoas que teñen que tomar ese tipo de decisións. O certo é que eu fora director deportivo e tuvera que
dar ese paso adiante para facer esa transición inicialmente temporal, pois sí que era un hándicap a maiores e unha losa máis grande no tema da responsabilidade, por suposto. Pero bueno, aquí estamos despois de 12 xornadas, non? Nada mal, nada mal. Creo eu, vamos. Creo que non saiu mal. Dai, Antón. E despois de 12 xornadas e con estes números, tes algún partido marcado en vermello ou vai ser un tópico de semana a semana, partido a partido, xa o sei, pero pregunto, pensas que hai algún partido que teñas ese medo de perdelo? Cando se vai a cortar esta xeira? Tes ese medo de perder? A ver, eu cada vez que nos falan da racha joder, que ven, que 12 partidos, tal, a miña primeira frase é que as derrotas chegarán. Está claro que esta racha non vai ser infinita no tempo. Nesta categoría é unha categoría moi igualada, quero dicir, independentemente de que nós podamos facer esta racha de partidos, calquera partido, calquera rival se pode ganar, eso está clarísimo. De feito, sí que hai partidos que ganamos con máis solvencia, pero hai outros partidos que ganas pola mínima sufrindo. Si cabe, este último xa moito máis, pero a verdade é que nese sentido, en comparación coa temporada pasada, en partidos nos que temos resultados cortos ventaxosos, a verdade é que o equipo está demostrando unha madurez increíble para acabar sacándolos adiante. É que puxeme así a mirar un pouco o calendario do Lalín, xornada 2 da segunda volta, puxeme a mirar o calendario, sí que agora tendes dúas saídas difíciles, Miño e Sofán, pero despois póñome a ver así rivais a domicilio, e sobre todo hai rivais que creo que se van a estar xogando as cousas na parte baixa, e iso pode ser máis perigoso incluso que os de arriba. Sí, a ver, o que ten a segunda volta é que os obxectivos dos equipos están xa máis preto de definirse. Entonces, os equipos, tanto da baixo como da arriba, sempre dan un plus máis que na primeira volta, porque na primeira volta vas máis relaxado, porque ainda queda moito, etc. Pero cando son as últimas 8 ou 10 xornadas, xa empezas a mirar os obxectivos moito máis preto. Os da baixo tratan de apurar para rascar e para poder sair de abaixo, e os de arriba non queren descolgarse para loitar polos obxectivos. Sin duda, os partidos da segunda volta, os últimos 8 partidos, son definitivos e moito máis complicados que os que podamos ter agora de aquí a eses partidos. Si é certo que ahora mismo o noso inicio de liga pois é contra rivais tamén dun nivel, como pode ser o Negreira. Ahora temos Miño, temos Sofán, 2 seguidos fora, como ben indicas, despois vennos o Ordes. A ver, temos ahora 3 partidos moi complicados, nos que en calqueira domingo deses 3 pode chegar a derrota, non che digo que non. Pero bueno, nós ímolos plantexar como hasta ahora, con traballo, humildade e sacalos adiante para poder seguindo dándolle estas alegrías á afición que a verdade que merecen. A afección e tamén os xogadores, porque polo que nos comentaron, non sei cada canta vitoria a Icea. Sí, a verdade que levamos unha xira de ceas tamén importante. A verdade que eu cando cheguei, bueno, eu debutei co Dubra, e o seguinte partido era fora en Santirso, e como a Santirso é unha das salidas máis complicadas, cando fomos nós, eu mirei a tempada pasada, habían perdido un partido na casa de 17, entón dixen, veña, se ganamos en Santirso, invito a unha cena. E ganaron en Santirso. E como xa colleron a dinámica, xa me dixeron, a seguinte cando é? Entón dixen, bueno, 3 vitorias seguidas. Pois, despois de Paio Saco, do empate en Paio Saco, fixeron as 3 vitorias seguidas. E despois só se me ocurriu a min virme arriba e dicirlle que 4 vitorias seguidas. E en Betanzos fixeron a 4ª vitoria seguida. Despois tamén a directiva, pois tamén nos está, ahora dixolles que se ganaban Betanzos e Negreira, tamén invitaban a cena, ganaron Betanzos e Negreira e temos esa cea pendiente. Sumouse polo medio a cea de Nadal. Como digo García, nesta última dixo, eu vou necesitar un xustificante na casa porque xa empezan a desconfiar de que haxa tanta cea. No, é que é menos mal que chega a directiva, porque como teñas que asumir ti todas, hai que pluriemplearse triple ou cuádruple. Digo eu. Sí, a verdade que ahora puxenlles un objetivo moito máis complicado. Podes dicir ou non se pode dicir, eu creo. Pódese dicir, o que lles pedín é que cando sexamos líderes con 6 puntos de diferencia co segundo clasificado, outra cea. O bonito ese tal, cando perdamos cena. Porque como non perdedes, pois claro.
Menos mal que o tema de pliegues e así, de categorías un pouco superiores non se leva moito, porque ademais nesa zona comese moi ben, cada cena, cuidado. Di María Leo polo chat, o dietista do Lalín dimitiu. Claro, a ver, é que cuidado. Máis ao lado que esos peites na casa, hai que estar ben físicamente tamén para unha categoría cadela como a preferente. Sí, bueno, pero a verdade é que os rapaces mereceno porque a verdade están facendo xa non só os resultados e o traballo que fan, a nós como cuerpo técnico a verdade é que nos están poñendo as cousas moi fáciles, sin duda. Algúnha máis, Antón? Sí, xa que sacaches anteriormente o tema xogador, creo que Dani ten unha historia de superación como xogador, non sei como a quere definir el, porque creo que vin aí en algunha conversa que pasaches 2 cruzados, non sei se un en cada xeonllo, e bueno, noutros tempos, porque non hai agora todas as facilidades na operación, facilidades de rehabilitación como supoño que habería na época dos 90 no Cortizo e demais, non sei un pouco que a túa aprendizaxe dese momento e da túa carreira. Sí, a verdade é que a mí tocoume un pouco a cara amarga do fútbol co tema das lesións. Si, eu tuve en 2005 opereime do primeiro cruzado. Pois entón, suma de 15 anos que hai en 90. Perdón por... A tempada seguinte, cando volvín a empezar a xogar, concretamente en Negreira, xogando o Lalín contra o Negreira, pois rompín o cruzado da outra perna un ano despois. A verdade é que sí, que a min servíronme de aprendizaxe na vida, non só para o tema do deporte, sino para a vida en xeral, de que pásanse momentos difíciles. A verdade, eu tuve moita sorte, porque nesa época había unha persoa aquí en Lalín que se chama Carlos Lalín Novoa, que estaba de redactador físico deportivo, unha grandísima persona que me botou unha mão nas dúas recuperacións. Ele agora leva con Mourinho xa desde que Mourinho estuvo no Madrid, por Manchester, Roma, agora está en Benfica, estuvo en Fenerbahce, e a verdade nese sentido levoume a recuperación e quedei increíble. Ao mellor pois foi casualidade de que estuvera en Lalín, estuvera iniciándose no Depor e lle gustaba e non lle importaba botarche unha mão. Si é certo que, bueno, foron momentos duros e bueno, a verdade é que sempre me quedo que despois volvín na tempada seguinte, pois foi cando unha das mellores tempadas, cando xogamos a fase de ascenso a segunda B en Amurrio, que quedamos eliminados, que fomos subcampións de Liga, e mira, pasei do negro ao branco en prácticamente un ano. Sí, señor. Algo máis, Antón? Se non tiramos aí a clásica, non? Que tiñas por aí tamén apuntada. A clásica facemos ya todos os protas que por coñeceros un chisco máis fora do fútbol. Tes que saber tamén que coido que eres o primeiro adestrador que entrevistamos nun 11 galego nas 4 tempadas que van de 11 galego. Así que tamén dende ese punto parabéns. E iso, un pouco coñecerte fora do mundo do fútbol. Coido que cando chegaches como adestrador houbo que resolver aí algo de disponibilidade laboral. Non sei a que se dedica Dani Méndez fora do fútbol. Pois xestiono unha empresa de residuos. Dedicámonos a recoller residuos industriales. Bueno, teño bastante lío, a verdad, non che vou a mentir, pero bueno, inicialmente como isto parecía que podía ser interino, pois que non iba a ser para o longo prazo, pero bueno, agora a verdade é que fun compaxinando tanto como a Cookie, que Cookie dedícase á hostelería, é bastante ten co seu, e a verdade é que podemos irnos adaptando e agora, pois mira, non creo que teñamos problema en terminar a tempada. Eu tampouco creo. Se o Lalín ascende a terceira, igual hai que pensar na exclusividade, que ademais é un sitio que o merece por club, por afección. Eu creo que merece o Lalín como mínimo terceira, así que se logrades o ascenso, creo que hai que ir pensando niso, Sí, a verdade é que o Lalín por historia, sobre todo, sí que todo o mundo cree que ten que estar en terceira división, que tamén é unha presión añadida. Pero bueno, imos ir paso a paso. A mí non me gusta falar do que poida ocurrir, porque a veces hasta non é moi... Sonche bastante supersticioso, xa que falas de coñecerme un pouco máis, bastante supersticioso. Pero se ascendedes unha cena, xa podes pedir que... Vamos nós. Vamos a Lalín, unha cena ou algo. Non gastamos tanto como estes xogadores, xa verás. Que ahora foiseme a min o sonido... Hola.
Ahora sí escoito. Nada, fixo entón a fixo unha brincadeira. broma que dicen que se ascendedes que unha cena pa nós, que non imos a gastar tanto como os teus xogadores. Bueno, pues por eso non vai haber problema. Se ascendemos non hai problema. Imos a Lín, claro que sí. Dani, un millón de grazas por tomarte o tempo tamén para falar connosco, por falar, por explicar, por dar a túa opinión tamén do tema, que sigan indo ben as cousas, e o dito, moitas grazas e unha aperta moi forte. Perdón, espérate un momento, que pregunta Jatalín, perdón Dani polo chat, que camiseta ten colgada detrás, é unha especial do Lalín cando foi contra o cancro de mama. Bueno, contra non, a favor do cancro de mama, espérate. No? Ou... No, esta camiseta é a dos porquiños que temos en homenaxe ao cocido aquí de Lalín. É a segunda equipación nosa, está enmarcada, é a camiseta que temos a segunda equipación, que é un homenaxe á Feira do Cocido, que seguramente todos coñecedes, que o 8 de febreiro témola aquí en Lalín, é esa camiseta. Máis comida. Máis comida, exactamente. Dani, moitas grazas, unha aperta moi forte. Gracias a vos, un abrazo. Pois aí está, Dani Méndez. Me tirei coa camiseta. Sí, a verdad que sí, dixeches, do cancro de mama e veña. Estou convencido, fora. Oye, cando xogaron contra a Céltica no playoff, estiven aí, xogaron con esa camiseta e digo, en plan, xuño tal, non sei que, pues será por esto. Era por comer. Al final... Dalle. No, placeres da vida. Quería falar de varias cousas. Primeiro, que o chat volveuse completamente tolo. Sí. Eu entendo a rivalidade, entendo moitas cousas, pero bueno, creo que tedes que relativizar un chisquiño con certas cousas que estou vendo polo chat, porque ao final o fútbol, bueno, en fin, é fútbol, non vai moito máis alá. Correr un tupido velo. Despois, quero agora ver os vídeos de Maiseu e mollarnos ti e Maiseu tamén. E despois, o de Jatalim, que agora dicía por aquí Adrián Tsunami, cando lle damos o bazo da semana a Jatalim e o coñecemos, menudo sobos e que maneira de repartir balóns a un solo toque. A min, primeiro, encantaríame desvirtualizar a Jatalim, pero segundo, estaba falando todo o tempo de tópicos, pois eu creo que Dani, dentro de falar como un adestrador, que ao final os adestradores falan así, o sea, non hai poucos adestradores que falando con eles dean moitísimos titulares. Falaba el da entrevista de Luis Carro. A entrevista de Luis Carro foi moi parecida. Ao final entrou o xogo. Foi peor e acabou de ascender. Foi pior en canto aos tópicos de adestrador, pero quero dicir, é normal que, e aínda así mollouse co tema, acaba de recoñecer ou acaba de dicir en Fica coa bola que para el o penalti, que non hai prácticamente penalti a favor do Lalín, claro. Sí, non dixo como tal non é penalti, pero bueno, el mollouse deu a súa opinión. Entón, non o sei. Cal é a túa opinión das accións polémicas? Queres volver a poñelas? Creo que ningunha das dúas son penal. Non sei quen foi que non dixo polo chat, non sei se foi Madiarego precisamente, que agora puxo de ben moi forte Fica Cabola 2026, dixo unha hora de entrevistas, Fica Cabola ben moi forte no 2026. Sí, é verdade. A ver, tamén é certo que os dous protas eran para estar longo e tendido. Rufo, é o que dicimos, quedamos con media hora de preguntas no tinteiro. Con Dani seguiría falando de fútbol tamén moito tempo. Quero dicir, danos pa o que nos dá, e ainda nos quedan outros 10 xogadores por repasar. Para min, no primeiro, por máis que o vexo, é certo que Juan Diego toca balón na acción con Manu Vilariño, pero para min é penalti. E digo máis, pode ser penalti, sí. A do Pacha Espino onte con Brian Zaragoza, que se está liando tanto por Twitter, é menos penalti. É menos penalti, pero para min é penalti, porque lle cortas a trayectoria na carreira, metes a perna, ao final é unha cambadela, para min, na miña opinión. E despois a de Gonzalo pareceme máis claro. A de Gonzalo pareceme máis penalti que o do Lalín. Por iso é curioso que asubíen o do Negreira e non asubíen o do Lalín e non o do Negreira. É a miña opinión. Cada un pode ter a súa, pero creo que tampouco é paliala tanto. Quero dicir, entendo esa brincadeira, entendo a salsa da competición, entendo o community manager do Negreira poñendo roubo porque vai un pouco na idiosincrasia aí no jajaja e tal, pero tampouco, non sei, quero dicir, xa está, non? O sea, é un partido máis, ao final anticipada, pero son 3 puntos ao 19 de xaneiro, que a de liga que queda. O mellor chega o Maniños e lle gaña un dos dous, Maniños por decir ou calquera, e lle gaña os dous de arriba, quero dicir, queda moito. Sí, eu non compro a camiseta do Maniños. Eu tocar balón non exime de que non sexa infracción. Eso hai que dicilo, pero é que, a ver, entendo, eu creo que un colexiado que vai a este partido ten que poñer o listón alto, sobre todo nos penaltis, non sei, non teño ni idea, un pouco a miña opinión. O que está claro é que dis que
19 de xaneiro, primeira xornada da segunda volta. Seguramente, se botamos a vista atrás, na primeira xornada de Liga, no Negreira Lalín, hai algunha xogada polémica, pero xa ninguén se acorda. Por suposto, por suposto. E despois o de que sáltame o anuncio dos calzóns, di ese de Negreira Gang. E despois que hai unha cousa que a min sí que eso non me gustan nada, nin as mans negras, nin o de o Lalín está primeiro porque leva de xornadas con arbitraxe a favor, nin de canto lle pagastes a non sei quen para estar onde... Eso no fútbol, a ver, pois mira... Negreira, bueno, o mellor o Barça con Negreira pagou, pero o resto non ten cartas para pagar ya ningún árbitro, ninguna federación para ascender, porque senón o Lalín, por historia, por club, por afección, tería pagado moito antes para estar en terceira, en segunda federación, etcétera, etcétera. Entón eu non creo en mans negras, nin creo en resultados deportivos que teñen que ver con que alguén paga algo a alguén para chegar ali. E creo que ata aí, cantos cocidos pagaron? Bueno, mellor en cocidos, eso xa non o sei. O mellor invitar ao colexiado un cocido, non o sei. Algo máis do Lalín Negreira? No, creo que é suficiente, que está, xa avisábamos disto, está moi, pero que moi bonita a preferente. A preferente norte creo que vai ser unha disputa, pero non ata a final de Liga, ata que quede moi pouco. Queres, xa que esta xornada, este 11 galego, o bazo da xornada foi un adestrador, queres darlle a volta ao calcetín e ir co adestrador, xa que estamos? No. Vale, imos co 11 entón. Imos coa portería deste 11 galego número 137. Temos aí a Rufo Sánchez coa pá e co gorriño que lle puso o señor Pablo Verdeal como xogador exalta da xornada da Unión Deportiva Ourense, que se mete en playoff. Na portería puido entrar Lulo do Antela, un xuvenil que xogou como titular da portería do Antela, que venceu e que nos dixeron que estivo moi ben e podía ter entrado neste 11. Tamén Dani Sampaio do Lalín, co que falamos agora con Dani Méndez. Pero finalmente decantámonos por Pablo Losada do Lemos, Antón, na preferente sur, porque o Lemos, bueno, estiveche aí cortando vídeos, un dos partidos da xornada interesantes na preferente sur. Sí, un dos partidos interesantes, o Choco Lemos, un Lemos que viña de perder tamén con feridas e con polémica no Manolo Barreiro por 2 goles a 1 ante Pontevedra B, e tiña unha difícil misión porque en Santa María o Choco estamos vendo que cando ten o día pode meterlle 4 ou 5 a calgueira, entón toulle bastante valor o tema de deixar a portería cero, pero sobre todo tendo en conta como o fixo Pablo Losada, sobre todo tamén que... pola derrota dura que viñan de recibir ante o Pontevedra B, que ao final perden esa condición de segundo clasificado. Sí. Da pasada xornada. Ah, vale. Perdón. Desconectei. Estaba lendo o chat. Que opinades da fichaxe de Marru por Qatar? Bueno, unha mágoa. Dixo aquí fica coa bola que non marchaba en decembro, e ao final marchou. Pero a ver, creo que todos marcharíamos. Todos, absolutamente. Ata Simón Lamas. Que raros do Lemos montando follón cando non gañan. Montando follón? Eso foi a semana pasada, xa está, xa empezou. Digo eu. Eso foi o martes pola mañá. Veña. Este é o resumo, este é o 0-1 de Fito Periale. Xa que currache, dalle caña, veña. A recuperación alta e o pase da morte para que Fito marque o primeiro, puxemos goles, pero sobre todo entrou Pablo Losada, así que ímonos a fixar nas accións do gardameta de Pablo Losada. Mira como saca este case que man a man coas pernas e a de Cano. É a única así oportunidade clara do Choco na primeira metade. Tamén hai un par de corners que saca ben de puños. O Choco para mí levou máis iniciativa co Lemos, que se atopou un pouco con ese gol. Mira esta tamén que saca de puños, que pode haber falta, pero sobre todo a xogada chave, este penalti, que creo que é penalti sin dúbida. Claro. Clarísimo. Que o colexiado non dúbida. E a dobre parada a graña, porque primeiro ia sacar o penalti, mira, pa, e despois moi rápido de pé para tamén tapar ya o segundo intento. Cuidado, tremendo. Luis González, sí señor. O 0-2. Pouco que dicir, criminal, xa o di todo o vídeo, verdad? Non teño moito máis que dicir. Mira, di Adrián Tsunami, Fito 16 de 7 goles, locura, verdad que sí, unha animalada. Co Castro vai quedar en pouco rexistro co Castro, como siga así co Lemos. A parada é brutal de Pablo Losada, ademais de todo o que fixo no partido, despois este gol para pechalo a vitoria, pois é tremendo ese gol de Luis González. E con esta vitoria o Lemos que queda con 34 puntos a un do Pontevedra B, que lle gañou o Valladares cun gol de Manu Galego, que entrou a pasada fin de semana, pasado luns, no 11 galego, gañoulle pola mínima o Pontevedra B o Valladares, así que está con 35, 34 o Lemos, o Atios que empatou segue coa vantaxe no máis alto con 38 puntos, 32 o Antela, que segue aí nas posicións de playoff, e pecha os postos de playoff, métese aí
nesta xornada o Porriño Industrial, Antón, do que despois falaremos. O Arnoia queda con 31 e despois por abaixo 10 o Umia, 15 Sporting Ceranova, Tide 16, Alerta Navia, Moaña e Choco 19 puntos. Despois seguiremos repasando máis Preferente Sur. O Lemos leva só 14 goles encaixados, igual que non Deportivo Ourense. Todo me recuerda a ti, di Madialevo. Co que foi o Choco, pois sí, co que foi o Choco. E aí está, un ano, xa o comentamos moitas veces, un ano, bueno, de transición un pouco pro Choco, non? Con moita novidade, con moita xuventude, polo tanto tamén con altibaixos. É normal que haxa momentos de irregularidade no Choco porque teñen moita xuventude. Que ibas a dicir? Creo que vai a ascender directo o Lemos. Eu levo dicindo desde o principio de tempada que era o tapado, que non sei que... Que me vin o partido completo por primeira vez na tempada, pois, gustoume moito, gustoume moito porque é moito do fútbol co que me identifico, roubaron unha, meter un golazo e o resto a defenderse e sacar balóns, quero dicir. Gustoume moito. Esculmar, Lanín Lemos dende hai 2 meses, di aí polo chat, así que veremos. Seguimos na Preferente Sur porque como central dereito, ainda que teño dúbidas de se xogou lateral, lateral dereito, non? Lateral dereito xa tiña dúbida, poder percorrer e xogar en toda a banda, cálome, di Negreira Gang. Mira, outro que me gustaría desvirtualizar, evidentemente non tengo bagaxe que ten Jatalim no 11 galego, pero sí en TikTok, por exemplo, interactuamos moito con ese de Negreira Gang. Gustaríame desvirtualizalo tamén. O día da Copa do Rei faltounos iso. Os Bad Boys campións, pois por de agora está xelle poñendo cara, aínda que o Atios, cuidado, o Atios tamén ten un auténtico equipazo. Falamos da banda dereita, falamos de Marcos Cid, do Cented, nunha das goleadas da Preferente Sur esta xornada, Antón. 4-1 que venceu o Cented diante do Cultural Areas nun partido que necesitaba, e tanto que necesitaba o Cented. Espérate que, como sempre, non estou co guión aberto, pero vou a buscar o dato porque é a segunda vitoria do Cented dende que chegou Manu Losada, pero que anterior creo que foi o 30 de novembro diante do Vilalonga. Por lo tanto, levaba moito tempo sen gañar o Cented e necesitaban un triunfo así, sendo moi superior ao Cultural Areas e coa actuación fundamental de Marcos Cid, que marcou 2 e asistiu 1. Mira, este é o primeiro, o balón que ven de esquerda a dereita, e vai a chegar Marcos Cid. Non sei como vedes a saída de Adri Tielas, pero logo mira, tac, e para dentro. Adri Tielas, un dos mellores porteiros da Preferente Sur, neste caso non está moi acertado. Tamén é certo que é tan longo que dixo, esta collo a eu, sabes? Mira, empatou no 46 o Cultural Areas. Este é a seguinte xogada. Saca de centro, balón atrás, a conducción, rachaliñas na dereita e mira o centro que mete. O centro é un escándalo, Criminal. Edu Otero, non? No gol. Sí. Criminal. Este xa é o 4-1 no 90. Esa falta tampouco creo que está moi acertado a Adri Tielas. Ese dobrete, sendo lateral, asistindo no gol máis importante, porque marcar o 2-1 un minuto despois de que che empate o Cultural Areas, creo que é o gol máis importante do partido, sen dúbida. Ten merecido esta aparición, probablemente, se non estivesen Rufo e Dani Méndez facendo o que fixeron, pois sería un dos candidatos a exalta o bazo da xornada. Sí, sen dúbida é a actuación de exalta do capitán do Cented. Oxe, que saibades que estou un pouco en versión Antón Vieites, Antón montou a maioría de vídeos deste 11 galego e eu estou un pouco reaccionando, porque non vi as reaccións de Marcos Cid e a verdade que estou abraiado co partido que fixo, como digo, o capitán do Cented con eses 2 goles. Este é certo que Adri Tielas pode facer un chisquiño máis, tamén nese segundo, vai a rematar outro na faciana, entón despista un pouco, pero bueno, sí. 2 goles de asistencia de Marcos Cid e o Cented que con esta vitoria queda con 21 puntos, 2 por riba dese triplo empate entre Alerta Navia, Moaña e Choco, así que polo de agora fora dos postos de perigo o equipo que dirixe Manu Losada. No centro da zaga temos máis... ¿Sí? Escoitei risas dende o habitáculo colindante a sala na que estou. Baixache... Creo que foi polo que dixeches de... Estou en de intercambio de roles, non? Hoxe estou performando como Antón Vieites. Creo que as risas foron por iso. Logo confirmaremos no post 11 galego. Baixache a boca así, como falando yo ao micro, e saiuche unha voz de ultratumba, pero criminal, Podes volver a facelo, por favor? Gustoume. É que non sei o que fixen. Así, falarlle pa baixo o micro.
Imos co centro da zaga, mira, falando de goleadas da xornada, neste caso na terceira, o Gran Peña ante o Noia Manciña, e destacamos o central a Alexandre Rubio, ex do Valladares, que estivo magnífico nesa goleada, como digo, do Gran Peña ante o Noia, nunha batalla, nunha loita pola permanencia, e o Noia, a verdade, de Luis Bonilla, dende que chegou 2 xornadas contra o Silva, empataron sen goles, e o Silva amarrou un penalti, en esta xornada pois 5-0, e a verdade é que deixando bastante que desexar o rendemento do Noia neste encontro ante o Gran Peña, sen, evidentemente, quitar ningún tipo de mérito ao Gran Peña e a Rubio en xeral, Antón. Sí, pero Gran Peña pois é un pouco o caso tamén do Centes Academy, non? Facía moita, pero que moita falta este triunfo. Tamén o recoñeceu o seu presidente no Galician Goles da Radio Galega, porque a xeira era francamente mala, levaba sen gañar o Gran Peña dende o 16 de novembro, pero sobre todo non gañaba en Barreiro dende o 26 de outubro, cando lle gañaron ao Boiro por 1-0. Por lo tanto, facía moita falta este triunfo, que ademais pois deixa ao Gran Peña nunha boa situación clasificatoria con respecto ao descenso. Jatalim, quen está na habitación do lado? Pois entendo que a señora Porto. Madialevo, Celerino e así... Dani Méndez. Celerino é así de alto, non está subido a nada. Bueno, o central, o ex do Gran Peña, Rubio, que marcou o primeiro tanto do partido, falando de porteiros que non estiveron acertados, mira a saída de Brais Vázquez do Noia, que non é quen de despexar ese balón cos puños, caille a Rubio, o ex do Valladares, que despois, polo que nos estiveron comentando diversos bastantes ficaboleiros, fixe un partido bestial en defensa nas chegadas que tivo o Noia, así que coido que merecido esta aparición no 11 galego da xornada. Tamén nos falaron moi ben de Coira, por exemplo, que coido que marca o quinto do partido neste Gran Peña 5 Noia 0. Mira, empezou o primeiro tanto foi de Rubio, o segundo de Marcos Fontán, Toni Armada, Coira, que marcou de penalti no 33 e pechou a goleada a Met no minuto 81, ese 5-0 a prol do equipo que dirixe Martín Blanco, que, como dicía Antón, despois desta vitoria pois ten bastante vantaxe, o certo, que se están afundindo os 4 de abaixo, sen incluir Viveiro nin Cambados, coido que se están afundindo os 4 de abaixo, Barco, Noia, Silva e Barbadás. Está a ser perigoso porque ao final pois son 3 equipos que van descender. E o cuarto, cuidado. Cuidado co cuarto, como haxa un descenso dende a segunda. Que está Sarriana, todo hai que dicilo, bastante mal. Mira, fixeche a coña de que estaba Dani Méndez na outra habitación e puxo ese de Negreira Gang. Agora entendo cousas. De entrevistalo. É que claro, nós, dende que Juan de Celia non nos ten tanto cariño, xa non bancamos o Negreira, entón, é o que ten. De que se borrou Instagram cando lle metemos no 11 non resubiu, eu xa. Claro, borrou Instagram o Juan de Celia. Joao de Celia. Confianza no galego do playoff e baixan 2. Oxalá, pero para iso tamén non ten que baixar ningún da segunda federación, e como di Antón, a Sarriana está nun bache, está nunha xeira mala, así que cuidado. O Juan de Sele non ten nin Instagram, nin TikTok, nin Facebook, é un ermitaño. Tamén vou dicir, coas que lía a veces por WhatsApp, venlle chega. Bueno, que o Gran Peña máis 9, 3 partidos, son 3 partidos diferentes co descenso. E claro, como os de abaixo non gañan, pois creo que pode estar moi tranquilos. Eu non teño tanta confianza como vos, eu creo que mínimo van a ascender 3. E polo tanto son 3 para 4. Son 4 equipos que hai para 3 postos. Creo que está máis vivo o Silva, pero bueno, isto nunca se sabe. Sí, se me preguntas hai 2 meses, quizáis o Barbadas, aínda que non conseguía nunca sumar de 3, pero parecía que estaba máis vivo nos partidos. A día de hoxe xa non o teño tan claro, esa derrota 2-0 contra Londres, non o sei. A Sarriana non acaba con Dani Jiménez no banco, cheírame, a mí sí que me cheira que Dani Jiménez remata a tempada. E pecha defensa, non sei se segue por aí Marcos Piedras ou non, pero pecha defensa Sergio Carreira do Celta. 3-0, gañou o Celta ante o Rayo Vallecano. Bueno, criminal todo, criminal a Unión, ata Brian onte estivo metido na festa despois de pelexar con Marcos Alonso por ese penalti. O papel dos carrileiros onte con Claudio meténdoos por dentro para atacar o Rayo, Pacha Espino trocado de banda con Brian pedíndolle que encarase unha outra vez, e despois, pois bueno, temos varias accións de Carreira no partido. Ao final participan os 3 goles. Esta é unha oportunidade de Brian, aí ves, mira, Carreira e o seu carón Mingueza, é dicir, mira onde puxo os carrileiros
onte Claudio, en lugar de estar ben pegadiños á banda, pois atacando moito espacio por dentro. De feito, na acción do gol, pois é Carreira o que rompe o espazo, ese pase magnífico de Hugo Álvarez, e acaba marcando o primeiro do partido. A los televidentes. Te mando un saludo desde Santi Petri y David Vidal. Encantado de conoceros, amigos. Grazas a Recuncho Gamer por esa raid de que David Vidal non mo esperaba falando de Sergio Carreira. Somos Fica coa Bola, falamos de fútbol galego, non sempre con bo criterio, aquí todos os luns facendo onces galegos, moitas grazas a Recuncho Gamer por esa raid. O 1 de marzo hai que ir a Sarria, Sarriana contra puntos suspensivos. Unión Deportiva Orense. Vale. Sí. Vale. Por onde ia? Bueno, gol de Sergio Carreira, certo que toca batalla, pero bueno, marca Sergio Carreira atacando ese espazo, como digo, sendo o carreiro esquerdo, que en teoría pois ten un papel un pouco máis de defensivo respecto a Mingueza no dereito, pero bueno, chegando tamén neste partido, tamén contra o Barça, por exemplo, facendo un temporadón Sergio Carreira. Este é a acción do penalti de Brian Zaragoza, ese penalti tan polémico co Pacha Espino. Inicia a xogada, dai a Pablo Durán, e Pablo Durán é o que lanza a carreira a Brian Zaragoza. Inicia a xogada outra vez dentro do centro do campo, sendo, como digo, carrileiro esquerdo. Este é o terceiro de Javi Rueda. De novo, mira onde está, a que altura está Sergio Carreira atacando espazo de novo. Remata, puido marcar aquí o seu segundo gol e finalmente cayó rexeite a Javi Rueda e acaba marcando, así que bueno, participan os 3 goles, un auténtico partidazo de Sergio Carreira, pouco máis que comentar, non sei se queres apuntar algo sobre o Celta, pero é criminal, o sea, ti ves isto e hai 2 vagóns no tren a 32 non sei como vai, por exemplo, por certo, Elche-Sevilla, coido que ia gañando o Elche. 1-0 cando mirei, pero confirmoche agora 2-0. 2-0, así que cuidado. Que diría Dani Méndez do penal de Brian? Que unhas veces dancho e outro quitacho. Pa min, a ver, que lle estorba na carreira, o sea, por moito que diga, como dixo Batalla, penaltiño, penaltito, pues será penaltito, sí. Pero non sei. Estivo ben Brian, en 87 baixando a defender, foi tremendo. Digo, que se está poñendo a liga con estas dúas divisións que fixen, 32 o Celta e o Betis, e que despois hai Real Sociedade Athletic Club e Girona 24, xa hai unha distancia bastante considerable entre os 7 primeiros e o resto da táboa, Antón. Xa, pero ti sabes que partido é esta fin de semana, non? Celta Real, non? Claro, Real Celta pode unir de novos espagóns. É un partido moi, pero que moi importante. Sí, a ver, perdón, pode unir, suma o Elche, vale, ponlle 26, está a 6 do Celta, pero que ainda así, o Alavés en descenso 19, está a 5 da Real. O sea, é que o segundo vagón é tremendo, o atasco que hai aí abaixo. Que bueno, a Real onte ten que ir a rezar a todos os santos porque levou o partido de milagre. Sí, ville Dios a ver. Mira, di Negreira Gang, a Real desde que casi perde con Negreira non foi o mesmo, é verdad. Pero bueno, tende a chegada de Matarazzo, cuidado, ben, sí. Andan ben. Por iso digo, creo que é un partido moi importante, pero claro, primeiro Celta, eso, que non pare, porque ten un partido aínda máis importante contra o Lille, os xoves 9 da noite en Balaídos, 9 puntos ambos os dous equipos na clasificación da UEFA Europa League, e se o Celta non quere ir a Belgrado diante do Estrella Roja xogar esa clasificación, pois ten que con un empate en teoría chega, pero bueno, saca os 3 mellor que mellor. E iso, que non pare, simplemente que non pare. Que non apaguen as luces nin quiten a música, que segue bailando o Celta de Claudio Giraldez con Sergio Carreira, como digo, facendo un temporadón e primeira aparición nesta tempada no 11 galego da xornada. Aquí en Fica coa Bola, imos co centro do campo, pivote defensivo máis preferente sur, David Alonso do Porriño. Preguntaba antes Jatalim se o Lemos ia levar os 3 puntos contra o Porriño, pois coidado, porque o Porriño conseguiu unha victoria boa e interesante esta fin de semana, o equipo de Dani Fernández, Antón. Sí, unha victoria tremenda por 1-4 no campo do Atlético Ornoia, na Queixeira. A verdade que é un partido que ten o mesmo contexto prácticamente que o docentes en canto a como foi o partido en canto aos goles, porque marca o primeiro David Alonso, empata o partido Atlético Ornoia, despois é un 2, un 3, un 4. Por lo tanto, marca os 2 goles importantes o central do Porriño Industrial, e además os 2 con protagonismo na pelota parada. Está algo bugueada a cámara de TV. A única vez que fun a ese campo tive máis problemas de cobertura que... Así que imagínome que será por eso. Pero mira,
ese foi o primeiro de cabeza dunha falta, dun córner que provoca el co lanzamento da falta, este o 2-0, o 1-2, que non se vai a ver, pero bueno, é outra pelota parada, o centro que vai ao segundo pau, entendo que aparece aí a altura de David Alonso para facer 1-2. É curiosa a historia de David Alonso porque ata aí 2 semanas estaba no Gondomar, unha fichaxe así un pouco chamativa de David Alonso, de pivote defensivo aí no centro do campo, e polo que nos dixeron fixo un auténtico partidazo na Queixeira. Coido que estaba por aí o dato, creo que é a primeira vez que perde o Atlético Arnoia no seu campo. Non sei se contan. Claro, o Atlético Arnoia non xogou na Queixeira toda a tempada, pero como local debe ser das primeiras derrotas do Atlético Arnoia, así que tamén mérito para o Porriño levar 3 puntos nun campo moi complicado. O Porriño Industrial que é o mellor visitante da categoría, son 20 puntos en 10 partidos, e o mellor visitante da categoría que, o que, bueno, antes xa dicías na clasificación, 31 puntos, empata co Atlético Arnoia, non que empate, senón que o supera nesa posición de playoff de ascenso, e o Atlético Arnoia que está nunha mala dinámica, son 2-12, e pola contra 8-12 para ese Porriño Industrial que, o que dicimos, pues está quinto, posición de playoff de ascenso noutra liga, que para mí tamén vai a estar moi igualada ata o final, porque creo que vai a ser unha pelexa xa non a 3 bandas polo primeiro posto, senón que igual tamén unha pelexa importante por as posicións de playoff, porque Porriño Industrial, Atlético Arnoia creo que se van a enganchar tamén Cultural Áreas, Porto Novo, Valadares, por lo tanto vai ser bonito. E o Villalonga que volve aí un pouco as andadas, tivo aí unha xeira na que parecía que sacaba a cabeza e que xa empezaba a coller velocidade de cruceiro, e leva unha derrota e 3 empates consecutivos aí na terra de ninguén, na famosa terra de ninguén que lle gustaba o Chacho Coudet, que antes preguntou Jatalín se perigaba o seu posto en Vitoria, coido que polo de agora non. Quen xoga o Carón? Ti dis que sí? No, eu espero que non, porque xa sabes que como este lado de mí un Chacho tremendo. Pero tengo un Celta Betis esta fin de semana, despois tengo un rival directísimo, non me acordo onde vai. Celta Betis non, a la vez. A la vez Betis, por la permanencia. E despois tengo un rival directísimo, así que eu creo que se non sei se non gañan a casa van a votar, pero bueno, é que está tamén a primeira moi igualada, pero amigo Chacho, fiel defensor, Chacho Cudé. O Carón de... Como era a frase de cornudo pecho frío? E cornudo pode ser, pero pecho frío nunca. O Carón de David Alonso xogan 2 auténticos peloteiros. O primeiro deles pon o por 2 neste 11 galego 137. Aldán Naval, o viveirense, que pon o por 2, como digo, nun dos golpes en riba da mesa despois da xeira tremenda que levaba o Boiro de José Tizón, pois foi quen os Somozas de vencer por 0-3 en Barraña, o equipo de Stili que segue nesas posicións de playoff de ascenso nun partido marcado, é certo, pola expulsión de Arán Pazos no primeiro tempo, pero é certo tamén que xa estaba gañando os Somozas cando chega esa expulsión, nun partido no que podería ter entrado, por exemplo, no 11 galego, pois Iago Domínguez, que leva unha morea de portas a cero e que estamos sendo un chisquiño inxustos con el porque aínda non tivo ningunha aparición no 11 galego e saca 2 mans con 0-2 que son tremendas. Tamén ten 2 paus, 2 balóns ao poste o Boiro nese encontro. Iñaki Leonardo gustoume moito, por exemplo, marca un auténtico golazo Joel que para pechar o partido criminal, unha picadiña maravillosa, pero que Aldán Naval ao final nesta acción de Iñaki Leonardo marca o primeiro, hai unha empurradiña pero chegando, e despois é o que forza esa expulsión, como digo, balón que queda aí chantao na fochanca de Barraña, é máis listo que ninguén, máis rápido que ninguén, chega antes que Arampazos, para min expulsión clara, entón, non sei como vestí, como bota ese balón aí en Barraña, no céspede natural, tal e como estaba, chega antes que Arampazos e para min é expulsión clara. Sí, moi clara é o que dicías, o partido trocou co gol de Aldán no primeiro minuto de fútbol, que ben vale esa aparición non se galego a xornada, polo contexto no que tamén dicías da xeira do Boiro, do partido importante na zona alta da terceira, e logo acabou de trocar con esa expulsión de Arán, e logo os goles de Juan Cambón e de Joel, que deixaron o partido máis que encarrilado na primeira metade para o equipo de Stili. E con esta vitoria os Somozas, que queda en terceira posición con 31 puntos, empatado co Racing Vilalbés, que empatou ante o Polvorín. Arousa con esa vitoria na illa que ibo repasar en breves, non tranquilos, 30 puntos. Boiro queda con 28, aínda pechando as posicións de playoff, porque como digo, o Polvorín empatou ante o Racing Vilalbés e o Céltica perdeu ante o Arousa.
Asier acaba de entrar no chat, digamos, Brais, Asier e Brais acábanse de, non sei, de conectar aquí a Fica coa bola. Xa falamos con Dani Méndez, xa tocamos a polémica, xa falamos de todo, non falas do Lalín, xa onde vai que falamos do Lalín, así que chegades un chisquiño tarde. Que se queredes seguir no chat aí dicindo cousas, nós encantados, non pasa nada, máis retención, máis visualizacións, pero xa tocamos durante máis de media hora longa e tendida, así que Manu Vilariño fixo un partidazo, efectivamente, así que se queredes, cando subamos a YouTube, volvedes para atrás e deixades aí un comentario en YouTube sobre a polémica, sobre se nos bollamos ben, sobre se houbo tópicos Madialejo Prime. ou sobre o que queirades. Respect. Pouco se falou, si moi pouco. Madialejo Prime. Case non falamos de comida, verdad que sí. A verdad que sí. Bueno, algo como máis de centrocampista esta semana, Brais Calvo, do Lalín. algo máis de Aldán Naval. No, que bueno, que un futbolista, que obviamente esa liña de 3/4 era, obviando Compos, enfrontábanse dúas das mellores liñas de 3/4 de campo da terceira, como son a do Boiro e das Somozas, que levamos falando toda a tempada en Fica coa bola, así que merece esta aparición, este por 2 no 11 galego da xornada. E o carón de Aldán Naval e David Alonso xoga un tipo que me cae maravillosamente ben, do que estou especialmente ledo da súa irrupción no fútbol profesional, un tipo de Catoira, era capitán do xuvenil do Celta e marchou a Xixón. Agardo un segundo que poño a webcam por aquí, quito isto, poño isto... E aí estou, que quedei xa sen batería. Xa estou por aquí de novo. Un tipo, como digo, de Catoira, que deixou o Celta xuvenil sendo capitán para marchar a Xixón e está dando un recital no fútbol profesional. Pero... Manu Rodríguez. Pero que? Que, perdón, que a webcam te faiche un cuadrado na cara. Ah, e por que fai un cuadrado na cara? Está gracioso. Aí está. É como Buscaminas. Aí está, ¿no? Ahora sí, ¿no? Vale, perdón, que che fastidié a introducción de Manu Rodríguez. Está, ¿no? Sí. Nada, iso. Repitea. No, que me cae moi ben, que é un tipo maravilloso, fantástico, cuns valores maravillosos, que era capitán do Celta, marchou a Xixón e que ten unha irrupción criminal no fútbol profesional, xa marcou en Copa do Rei ante o Mirandés. A ver, é que así non se pode traballar, por favor. Que pasou agora? A ver. Que pasou? A webcam fai mama de calor. Eloi do Lalín, mellor que Vinicius, sí, moito mellor que Vinicius. Marchou a Xixón, sí, efectivamente, marchou a Xixón. Manu Rodríguez, o catoirense. O árbitro vainos facer pagar as tarxetas. Josema, o mellor central da Liga. Brais Calvo, top. Carlos, error. O mellor Eloi. Quedaronme 4 tópicos sen escoitar. Bueno, xa está ben de chat. Manu Rodríguez, que está xogando de maravilla co Sporting de Xixón nos minutos que lle dá o equipo na Liga Hypermotion. En teoría firmou para o filial, pero como digo, pois xa marcou en Copa do Rei, por exemplo, ante o Mirandés. E que fixo esta fin de semana? Pois facer un partidazo. Xogou como titular co 36 ás costas. Xa ves as mensaxes de Twitter dos hereiros do Real Sporting. Renovade o da imaxe con ficha ao primeiro equipo. Manu titular toda a tempada. Medio gol de Manu Rodríguez, que pase. Que foi iso de Manu? Vaya pase a Guille. Que bo eres, Manu Rodríguez. Mamma mía, Manu. Porque o certo é que dá unha preasistencia criminal. Un tipo de moi bo pé. Demostrou non moitos anos na canteira do Celta. Ese balón tremendo para coido que Guille Rosas. Sí. E o empate do Sporting ante a Cultural Leonesa nun partido que remata 2-4, verdad? Sí, é que ademais aparece no gol importante, porque como mete ese pase para que ríe de Guille Rosas, logo acaba rematando Juan Otero, pero ese gol que comeza a remonta do Sporting, acompañado lóxicamente da Mareona na súa visita á Cultural Leonesa, que xa non é tan cultural, agora xa é cultural, porque sen pibe xa non é o mesmo. Iso, que marcou o primeiro, que iniciou o camiño da remonta, logo marcou Dubasín, marcou Juan Otero, marcou Iván Calero para a Cultural Leonesa, que recortaría diferencias, e un ex-deportivista como Pablo Vázquez fixo o definitivo 2-4, así que mira, gran triunfo do Sporting. 59 minutos, 7,2 en nota do partido en Flashcore, 13 de 14 pases acertados, 6 de 6 pases precisos no terzo final, 4 duelos gañados, un por alto e 2 de 3 polo chan, 2 intercepcións, 3 despexes e para Fica coa bola unha preasistencia, así que top.
top Manu Rodríguez o partido que fai, e xa que estamos falando da clasificación falando da segunda división, imos ver a clasificación co Depor cuarto 37 puntos e o Sporting con 33 na novena posición. Negreira Gang, un chamamentos infantiles do Lalín, vin de estar de tío, o voso mister xa falou. A mí o Sporting gusta moito porque Borja Jiménez ten un actor que me encanta que tenga máis a oportunidade de entrevistar, entón é un tipo increíble e como adestrador encántame, non sei que fai en segunda división, entón quero que este o máis arriba posible. E tamén, obviamente, se tren un futbolista de Catoira con ficha do B rompendo a na primeiro equipo, pois quero que este aínda máis arriba, e con Kevin no lateral dereito e moitas cousas. Tal e como fala Anxo, parece o representante de Manu Rodríguez, non, pero a xente boa merece cousas boas, así que me alegro moito da irrupción, como digo, de Manu Rodríguez no fútbol profesional. Por que saen tantos futbolistas de Catoira, di Madialevo? A verdad que hai unha boa chea deles. Seguimos na segunda división para falar do partido no extremo esquerdo de Jeremai Hernández. Non lle vai gustar a Jatalín, pero o certo é que gañou o Depor ante o Almería nunha batalla directa polos postos nobres da táboa. Adiantouse Baptistao no partido, bueno, iba a dicir xogos do Mediterráneo, agora é o Almería Stadium ou como se chame, e remontou o Depor. O Almería non me gustou nada, Antón, pero nin en ataque nin en defensa, verdad? Tivo aí... Gol de Acor Adams. Gol de Acor Adams, 2-1. Volveu da Copa África e cuidado, Para dentro. Sí. Para dentro. Despois creo que o Depor pois fixo un moi bo partido, ademais Jeremai, que tanto se levaba falando del de si venderase demais a cousa porque estaba falando todo o mundo do interese de certos equipos por Europa, Jeremai que quería quedar, non había rexistros de goles, non estaba sacando esa mellor versión, falábase da súa posición, de que se Hidalgo metió por dentro e onde máis rinde na banda, non sei que, non sei canto, pois ao final xa non só polo que fixo no partido, que foi todo moi bo, encarando unha e outra vez, senón porque tamén suma e aporta no estatístico para que a xente deixe de meterlle esa presión a Jeremai de que parece que cada vez que colle o balón ten que marcar 3 goles por partido porque alguén quere pagar por el 40 millóns. Jeremai fai moitas cousas ben máis alá de cando consegue transformar goles e asistencias, que neste caso, despois dun pase maravilloso de Mario Soriano, pois fixo empate no marcador e despois pon o centro no que Mulatieri, aínda que tiña a dereita un compañero completamente só, pois controla, dá un toqueciño máis, o defensor do Almería non lle encima e acaba marcando ese 1-2 definitivo. Sufriu algo de para manter o resultado 2-2, pero tamén é normal ante un equipo con potencial ofensivo como Almería, que queda con 36 puntos e o Deportivo con 37. Non sei se queres dicir algo máis do Depor, Antón, pero coido que a análise está aí feita. Está ben feita porque biches o partido, non o vin porque fixen o Racing á mesma hora, pero sí que o que primeiro que pensei cando escoitei a Javi dicir os ontes e demais é aplaudir a valentía de Antonio Hidalgo, porque despois de 5 semanas sen gañar, 5 partidos, digamos, da segunda división sen sacar os 3 puntos, coa presión que hai no Depor, nunha rolda de prensa previa ao partido que dicía temos que gañar, non hai outra, temos que gañar sí ou sí, temos a obligación de gañar. O aliñación do Depor é Alti, Coagliata, laterais, que son ofensivos a máis non poder, Loureiro central e lateral, Soriano na base, con José Ángel na creación. Gustoume moito José Ángel, fixo un moi bo partido. Bandas Jeremai, Luismi, Stoikov enganchando e arriba Zaka e Dachouri, quero dicir, máis ofensivos non pode ser, xogando o que te está xogando, nunha visita ao Almería Stadium contra o Almería que ten un potencial tremendo, futbolísticamente, calidad e adquisitivamente tamén teñen cartos para aburrir. Entón, gustoume moito, aplaudo a personalidade de Antonio Hidalgo, nada, que o Gallá sexa xeira o comezo dunha xeira moi positiva, porque esta fin de semana en Riazor, Deportivo e Racing de Santander. Porque non para, porque o mes de xaneiro que tiña o Depor, xa comentamos hai semanas, era tremendo, incluso con esa visita do Atlético de Madrid, que creo que estivo ben o equipo en Copa do Rei, e pode que tamén lle servise iso para coller máis confianza de cara a este partido ante o Almería. Viche como puxo Rubi polas nubes a Mario Soriano? Sí. Cuidado, Mario Soriano, está Mario Soriano. Mario Soriano é... Que xogador. Pero despois... hai que ver o vídeo do Depor, cando van a festexar aí cos seareiros. Mario Soriano descalzo, para facer isto do grounding, ou como se chame. Logo aparece na sala de prensa coas gafas amarelas, aí vai. Sí. Persoeiro de época, pero sí, un futbolista diferencial, para topar espazos, para superar liñas, para xerar... A min pareceme criminal, a verdade.
Así que, bueno, Jeremai, Mario Soriano... O que decir é que despois tes que ler por redes sociais que se, non sei, que se Mario Soriano non lle gusta a xente por redes sociais, tanto se fala do gol de Zaka, ou cando non marcaba Mulatieri, que non marcou dende o seu debut, parecía malísimo. E esta finde entra dende o banco e a que erra Zaka mete a Mulatieri e xa parece que Mulatieri ten que xogar por diante de Zaka. De verdad, a inmediatez a veces fai un dano nas opinións que coido que é desmesurada. Así que, bueno, deixamos o tema de por xa. Jeremai que se estrea neste 11 galego número 137. Pola banda dereita, outro dos partidos atractivos da xornada na terceira foi ese que se xogou, que se disputou na Illa de Arousa, no Salvador Otero. Céltiga 3, Arousa 4, e destacamos a participación dende o banco que para nós trocou o encontro Adri Lombao. Antón, Adri Lombao, o Xinito Lombao, que xa xa levamos falando del moitísimo tempo, tamén no Viveiro, agora no Arousa, cunha presenza de aficionados criminal dos dous equipos ali no Salvador Otero, un ambientazo, partido tolo completamente, e creo que máis que falar do partido en sí, podemos pinchar o resumo e xa está, non? Sí. Eu creo que podemos pinchar o resumo. Este é o primeiro tanto de Adri Rodríguez, que fixo un auténtico partidazo no Céltiga. Un auténtico partidazo. Máis cedidas. Por suposto. Empata o encontro Samu Santos. Non sei se hai prolongación ou non, pero empata o encontro Samu Santos. Volvería golpear o Céltiga no 67. Golazo de Sobrido. 67, o sea, pasou moito tempo. Empata dende o punto de penalti Iñaki. Hai que dicir, vou no deter para seguir contando. Hai que dicir que este penalti de Iñaki Martínez provoca o Adri Lombao cun xogadón que non sae nas imaxes que nos cederon, cun auténtico xogadón, o penalti que transforma Iñaki Martínez, como digo, provoca o Adri Lombao, que entrara dende o banco, e nese momento era o 2-2, o empate de Iñaki Martínez, marca o 2-3 o propio Adri Lombao. É certo que é un pouco empurrada, pero hai que estar aí para chegar e marcar ese 2-3, probablemente no peor momento do Arousa. Aínda así, Julio Rey, 81, marca o 3-3, e xa no 92 o pase de Concheiro, Alex Seijo da canteira do Arousa, perna zurda e para dentro. Bueno, partido completamente tolo, pedían fora de xogo Céltica, para mí non o hai, así que partido completamente tolo. Esa o cabrón de Gonzalo falla. Gran tipo Gonzalo, sí señor. Alex Seijo aí, Antón, para definir o partido, pero bueno, Adri Lombao entrou dentro do banco e creo que actuación moi destacada, porque ao final, como digo, no peor momento da Arousa, pois forza o penalti que transforma Iñaki 2-2 e marca o 2-3, aínda que despois volvería a empatar o Céltica nun encontro completamente tolo, e como xa vimos antes, o Arousa queda con 30 puntos, o Céltica con 26. Celebrou Julio Rey, coido que non. Polo menos no vídeo non se ve que celebre moito. Había 7, non é que houvese, que hai 7 exxogadores do Arousa no Céltica. Así que había moita lei do ex posible. E coido que eso se deu a de Julio Rey. Sí, creo que sí. O partido tolo da xornada, que xa que co vídeo que temos, non podo dicir moito máis. Foi o partido tolo, marcaba un, marcaba outro, accionaba un, reaccionaba outro, e ao final acabou levándose o que é teórico equipo favorito por calidade, que o Arousa ese triunfo. Tan lógico hubiera sido un empate. É o que dicimos, coidado con ese derradeiro partido, como algún dos dous este xogando as habas na derradeira xornada da competición. Ese Arousa Céltica poden saltar faíscas, pero para iso queda aínda moito. E pecha na terceira este 11 galego, maceirismo por 2 de Jorge Maceira no Compos, aínda que teño que dicir que merece máis Adri Armental que Jorge Maceira, pero bueno, ao final o que marca o gol sempre leva os focos, pero Adri Armental que pon as dúas asistencias, bestial o partido que fixo para remontar ante o Viveiro, Antón. Nun partido que antes de nada ten unha connotación previa moi importante, que nos alegramos moitísimo por el, que foi o regreso aos terreos de xogo do queridísimo Varen Mosquera, perdón. Argentino, do grupo de Maxi Lebrán, que se Sarriana, tal, non sei que pasou, que tivo unha lesión de cruzado, e 610 días despois xogou un partido, debutou na portería do Viveiro, e creo que estuvo bastante ben. Digo unha cousa. En Mosqueira. Vale, 610 días. Sabes por que me chamou a atención 610 días? Eu volvín aos 609.
pero en plan, para ter en conta todos os contextos previos polos que pasamos por A ti quedouche marcado moito o do cruzado, é algo que tes moi Obviamente. interiorizado, pero moito. Que E eu vexo calquera cousa e... A ver, por partes, primeiro, curiosidade do partido. Falas do encontro de Valentín Mosqueira. Estiven vendo así un pouco o partido tamén en directo. O Compos ten como 5 oportunidades clarísimas para marcar no primeiro tempo. Ten un pau incluso, Valentín saca varias. En a derradeira acción do primeiro tempo, Esquerdeiro queda só ante Alex Cobo e marca o 1-0. Vai o descanso por baixo o Compos. Fai 3 trocos consecutivos, fai 3 trocos ao mesmo tempo Secho, e a partir de aí é outro Compos, sen trocar demasiadas pezas ao final, porque son 3 trocos, pero os protagonistas son os titulares, porque Adri Armental é o que lle pon o pase a Jorge Maceira, agora verémolo. Pero que despois, o Viveiro, sabes quen xogou dianteiro centro no Viveiro para rematar o encontro? Non o sabes. Ayuba Tib, o porteiro suplente do Viveiro, saiu como dianteiro para intentar pescar algo nos minutos finais. Podes comprobalo se queres, pero... Vou a pedir a Beo inmediatamente. Porque quero ver ese partido. Quero ver ese partido por moitos factores, porque un dos trocos que dis do Compos de Secho que revolucionou o partido foi a entrada de David Rasón, o debut como composteranista que teño ganas de ver e ver que fixo, porque é un futbolista doutra categoría. O sea, non sei que como a mirande parte de xogadores do Compos desa selección que ten, pois a chegada de Rasón neste mercado creo que é un salto calitativo bestial. Sí. Sobre todo tendo en conta que está en dinámica, aínda que non xogara, está en dinámica grupo primeira red, que é un pouco caso Alti, que estaba en dinámica de grupo Champions, xa eu polo menos vexo que está un punto por ría físicamente co resto, e penso que David Rosón pode pasar yo mismo en Casa Compos. Sí. Despois, máis cousas. Goris, peloteiro criminal, xa o ano pasado demos a chapa con el, pero moitísima chapa con el, e agora está no Compos xogando maravillosamente ben a terceira. Dicía Adrián Tsunami, o Compos ten que empezar a planificar a tempada que ven. Probablemente, co colchón que ten, probablemente ten que empezar a planificala. Dicía Skullmart que o Viveiro puxo a Ayuba Tib en punta porque non ten efectivos. Podemos contar unha cousa, entón, aquí medio en exclusiva. Un dos reforzos do Viveiro vai ser Vicente Schneider, o exxogador do xuvenil de Ponteareas, que non estaba a ter demasiados minutos no barco e que creo que vai reforzar o Viveiro, polo menos iso apuntan as cousas. Negreira Gan, o noso porteiro xuvenil fixo un hat-trick. Bueno, pois non puido marcar Ayuba Tib, quen sí que marcou foi Maceirismo, Maceira, que pongo por 2. Tivo unha acción moi clara no primeiro tempo, pero despois no segundo para remonta Adri Armental, este centro e gol coa testa, por suposto. Jorge Maceira, que está facendo un temporadón criminal, e mira o pase que lle mete no segundo, de novo Adri Armental, canea o porteiro, canea Valentín, e acaba marcando ese 1-2, pecharía o encontro despois dunha asistencia co calcaño de Guisande Jesús Cañizares. Así que 1-3 pro Compos, que colle unha vantaxe xa, pois, como dicimos, moi ampla co segundo clasificado. 10 puntos entre Compos e ese dobre empate entre Vilalbés e Somozas. Son 10 puntos, pero máis que puntos son sensacións. Non perde o Compos desde xornadas tremenda. Na despedida no IVA do barco din que marcha pro Viveiro oficial, así que mira, pois eu contando como exclusiva xa din que vai pro Viveiro. Sí, non, dúas cousas sobre Vicente Schneider. Regresa xunto con Alberto López, porque foi quen o saca do xuvenil de Pontareas, para levalo o Racing Vilalbés, correcto. E agora pois está, bueno, regresa a Viveiro con el, futbolista da máxima confianza. E o que ia dicir do Compos, que antes que o vin polo chat, que cales eran as miñas contas, pois as miñas contas eran ascender o 19 de abril na casa contra o Atlético Coruña Montañeiros, quedando 3 partidos, é dicir, 9 puntos en xogo. Pasa que a estas alturas de tempada o Compos, como estamos vendo na imaxe, xa ten 10 de vantaxe diante do segundo clasificado, que neste caso é o Racing Vilalbés. Entón, veremos cando pode ascender o Compos, mesmo caso que con Dani Méndez no Lalín. Veremos cando chega esa primeira derrota, sei que chega, como lle afecta ao equipo de Secho, que de momento que eu tive que aguantar 2-3 meses de inicio de tempada, que a xente rajando de como xogaba o equipo, tal, non sei que. Entón, bueno, prefiro non opinar moito dese tema porque
Porque ese tema de oscuridade tienes un ser de luz. Le damos unha hora e 51 minutos aquí de directo. Pois así quedou o 11 galego: Pablo Losada, Marcos Cid, Alexandre Rubio, Sergio Carreira, David Alonso, Manu Rodríguez, Aldán Naval por 2, Adri Lombao, Jeremai Hernández, Jorge Maceira por 2 e Rufo Sánchez como xogador exalta da xornada. Temos vídeos aos que reaccionar. Perdón, aí está. Temos vídeos aos que reaccionar antes de... Como vídeos, Como de todo. Sí, home. Hola, recogemos todo tipo... no. Antón é máis moriñista que Arbeloa, dende logo, é máis moriñista que Arbeloa. Temos goles destacados. Primeiro, o empate. Se nos podemos a falar de Arbeloa de roda de prensa. Cuidado. Que showman, que pasada. Goles destacados no empate na grela entre o Atlético Arteixo, entre o Silva e o Atlético Arteixo por un gol, 1-1, quedou o partido. Bueno. Vaya dous golazos. E ademais foi gracioso porque o primeiro, Rodri Parafita, marca o do Silva, subiu no Instagram e puxo, son amigos, probablemente, puxo Carlos García vaya cantada. De cantada, absolutamente nada. Vaya golazo de Rodri Parafita, pétalo longueiro, non pode facer nada. Carlos García, porteiro do Atlético Arteixo, e dixo Agulló, golazo, pois mira este. Non, este falla, tivo dúas. A primeira, este foi no primeiro tempo co hierro 7, como puxo, sabes que, golfista Agulló. E como non lle saiu no primeiro tempo, pois dixo, pois veña no segundo, pa dentro. E xa está, é punto, é gol de Pablo Agulló, un auténtico golazo. E este, na preferente norte, que me dis? Dani Pájaro, boh. Bueno. Por toda a escadra, Penalti po Sevilla, di Madialevo. Cuidado. Sí, pero estou mirando aquí, e aquí saeme en Bisoccer que é penalti. Sí, de Álvaro Rodríguez, o do dianteiro. Estaba mal en Bisoccer. Correcto. Cuidado, Cuidado, Como está a xornada? Como está isto todo? Bueno, o gol de Dani Pájaro é tremendo, Criminal, co Santirso e as dúas faltas de hierro 7 de golfista Pablo Agulló nese empate entre o Silva e o Atlético Arteixo. Gol de Dani Pájaro, e velo unha vez máis. Moita leña ten el Santirso Val. Sí, vino no el analista fútbol, por suposto, a nosa conta de Instagram de referencia. Estad atentos, mandadelle vídeos, xogadores sub-23. Vin que houve unhas leas tremendas. No Val incluso un tipo cos beizos cortados, con sangue, aí, bueno, houve gresca nese Santirso Val. máis, porque tamén quería rescatar aquí un gol do Arzúa ante o Bizoño na primeira regional, Antón. Sí, 1-0 de Iva Lotelli, porque a clase non se perde, marcha de 1, de 2, de 3 e mira, cruzado para dentro, é un golazo. Para o Arzúa, na segunda metade para desatascar ese partido que se lle estaba a complicar, porque eso, marca 1-0 no 50 e pico, penso. E Balotelli tamén marcou o terceiro, outro mítico do fútbol galego como Eloi Díaz. Querías reparar na celebración do adestrador, coido. Sí, fai o amago de correr a banda como Fernando Vázquez. É un tipo moi pasional o adestrador, non teño gusto de coñecelo, pero teño xente moi cercana a min que o coñece, que é profesor, o que está preparando as oposicións, e que é o profesor, o adestrador é o profesor, e o día 1 de xaneiro, 7:30 da mañá, polo que sexa, estábamos fora da casa, recibiu un correo do adestrador profesor desexando feliz ano e sorte no proceso. Eu teño a dúbida se isto chega a él, de se que correo estaba programado ou estaba desperto 1 de xaneiro a 7 da mañá. Que oxalá que non, porque miña nai. E manda o correo aos seus alumnos de a por todas. Opa. Pero ten pinta de fenómeno. Pero ten pinta de... Non vas dicir o nome? Digo, porque os pitches é tremendo, pero non vas dicir o nome do adestrador. Non vou dicir os nomes por dous motivos, porque non quero dicir o nome da persoa que coñezo eu, que é alumno, nin do adestrador profesor, porque non me sei o nome. Que sin vergoña. 10 pavos a que estaba desperto sen dormir. Pode ser. Mandando correos para animar os seus alumnos. Así que aí están os goles destacados que cariñaron a entrar neste 11 galego 137. Adestrador da xornada, Dani Méndez, por suposto, elixido por nós como o bazo da xornada. E temos tamén a Dani Yasser, que gañou a votación. Non puxen os porcentaxes porque pareceme un coñazo. Así que fora os porcentaxes. Digo vos os votos agora mesmo na votación que temos aquí no noso chat, na canle de WhatsApp de Fica coa Bola, que podedes vos unir aí, están nas redes sociais de esa ligazón para unirvos a canle de WhatsApp, onde podedes enviar goles e todo o que queirades. Dani Yasser gañou con 22 votos, Claudio Corbillón do Betanzos 5, Rafa Vázquez do Moaña
2 e Secho 14 votos. Así que Rufo Sánchez por 2, adestradores Dani Yacer por 2 e Dani Méndez o bazo da xornada. Destacados que acabaron entrar neste 11, pechamos o chiringuito que levamos 2 horas de directo. Porque como ainda non o dixen, mañá 6 é que estaré chollando. Destacados que como sempre están a medias, porque esta semana polo menos fixen unha cousa, que foi empezar a escribir os destacados, pero aburríme a metade, entón teño algúns. Digamos, os que son de categorías altas, logo iremos aos da terceira a ver frente, pero no Celta xa comentamos moitas veces durante este directo nestas 2 horas que gran partido de Brian Zaragoza, Hugo Álvarez e Radu, ademais de Carreira que entrou neste 11 galego da xornada. No Depor entrou Yere, pero ben podría entrar Mario Soriano, Coaglatia, Coagliata. Tamén Adrià Altimira, que agrandou este mercado xunto con Ferllo. Na primeira federación no Pontevedra, Víctor Emil, que volveu a marcar por segunda semana consecutiva e que estivo de aniversario, así que parabéns dende aquí. E no Arenteiro, Jordan Sánchez e Alvin, que fixe un partidazo, o porteirazo do Clube Deportivo Arenteiro. Semana que ven derbi, Racing Club Ferrol Arenteiro. Ademais, no Ourense Club de Fútbol, Omar e Enol Coto, que marcou un golazo. Segunda federación, o gol de Juan Rodríguez, que supón 3 puntos para que Coruxo estén tamén enganchados aos postos de playoff de ascenso. E agora entramos na terceira, na preferente e demais categorías que vou a mirar no Instagram de Fica Cabola, cales foron as mensaxes e as achegas dos Fica Boleiros, esa enquisa de que les foron para eles os destacados. Mira, Alexandre Rubio entrou, Moreira, Santiago Carneiro do Dubra, que marcou o segundo. Xogador da xornada, David Alonso, que entrou, Dani Méndez, Rafa Villaverde, e como adestrador que é capaz de sacar o mellor da Londres, que venceu por 2 goles a 0 ao Barbadás. Jorge Paredes Costa, do Bueu, doblete contra o Faxilde de Hugo San Martín. Diego Dadín, que se dixo a él mismo, claro que sí. Samu Santos, xogador da Arousa, que dixo a Dabo Luaje, Dabo Gol, Dabo Diversión, do Ibiza. Que volveu marcar, levou 2 xornadas seguidas marcando, por certo. Dani Sampaio do Galim, Keco Ventín do Portonovo, que marcou 2 goles para a remonta do Portonovo, que venceu por 1 gol a 2 e queda fora deste 11. Alguén do Miño, porque marcaron 2 goles nun minuto para marchar cun empate cando perdía por 3 goles a 1. Fito Rodríguez do Bergantiños, que marcou un golazo, para min encantada, nos Pajaritos diante no do Numancia, perdeu o Bergan por 2 goles a 1. Viti Seco, Lulo, o gardameta do Antela, que xa falamos del. O gol de Sobrido, foi un golazo, o gol de Sobrido do Céltiga. Iago Domínguez, gardameta dos Somozas, nese partido contra o Boiro. O resto están todos. Iván Capelo, no empate 2-2 entre o Vilalonga e o Atios. Son as achegas de xogadores que acariñaron entrar o 11, neste 11 galego na xornada 137, 2 horas e 2 minutos. Antón, que faz esta finde? Veña, última, rápido, que faz esta finde? Benres, partidazo, Estadio Romano José Fouto, Agrupación Deportiva Mérida, Pontevedra Club de Fútbol. Isto non é rápido. Vamos. Sábado espérate, porque ahora teño algo que decir, importante. Sábado libro. Vas ler o sábado? Vas ler? Sabes cando foi o último sábado que librei? Non. Cando xogache... Sonrías. 3 de agosto. Por lo tanto, estou encantadísimo porque teño partido en Outes, sábado 6 da tarde, que me quera vir a ver dar leccións baloncestísticas, está máis que convidado. E o domingo temos doble sesión. Xa dixen con Rufo que non quero fastidiar a Xeira, porque fago o Valladolid Promesas Unión Deportiva Orense pola tarde. O Bergantiños, que a verdade que non sei contra quen xoga, pero bueno, nas Hidrogas pola tarde, Bergantiños contra rival a asignar, porque aínda non me preparei o partido porque luns. Esa será a miña fin de semana. Perfecto. Por pechar, unha aperta enorme, moitísimo ánimo a toda a xente que sufriu a desgraza do descarrilamento dos trens en Adamuz, dende aquí, dende Fica coa bola. Se hai algún, pois bueno, algún galego afectado tamén ou con familiares afectados, pois dende aquí unha aperta xigantesca e todo o ánimo do mundo, porque foi
unha traxedia criminal. Ti, Anxo, que faz? Ir a realizarte? Pois pode ser Bergan Marino, vividor no plató. Efectivamente, uno plató. Así que nada máis, que a vida é efémera, así que vividea con gusto e gozadea moito. Esta semana imos a gozar Anxo máis eu, así que... Sí. Sí, non? Cando? Bueno. Ah, no, pero xuntos non, por separado cada un na súa. Vale. Porque ti Igual. tes algo por aí, non? Teño plan, sí. Sí. Bueno, teño que traballar ata xoves e xoves xa... Gozar non vou gozar moito, que mañá volvo ao gimnasio, así que gozar non vou. Bueno, pero iso tamén tes que... Que gozar. Pregunta a quen ficha o Bergan. Bueno, veremos. Vémonos. Porque cartos recibiron. E ollo porque igual hai outro equipo interesado en pagar unha cláusula dun equipo dun futbolista da primeira federación cuxo adestrador está neste 11 e que, bueno, veremos o que pasa. No vindeiro vídeo directo. Se fica coa bola.